que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, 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 y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás estás perdiendo el tiempo pensando, pensando por lo que tú más quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que tú más quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando y Lores contestando, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y Gustavo contestando y yo desesperando, quizás, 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 quizás. Gracias. Merci, eskerrik asko. Obrigada. Thank you. Benvidos e benvidas á final das Murgas, do Festival de Murgas 2025, do maravilloso, o mellor entroido do mundo, o entroido de Pontevedra. Así que agora, antes de empezar, vou presentar o xurado que está composto pola nosa majestade, o Rei Urco. Polos grupos municipais, polo BNG, Pilar Comesaña. Polo PP, Beatriz Rey. Polo PSOE, Carmen Hermo. Polos medios de comunicación, Cadena Ser, Osvaldo García. A nosa antroideira particular, Chiqui Viñas. E José Luis Aboal, do grupo folclórico Turocua. Vou presentar tamén as murgas que participan nesta final. Primeiro de nada, temos que dar as gracias polo nivel deste ano a todas as murgas que participaron. E agora vou cos que participan, as que chegaron á final, que son Murga do Naveiro, Leña Verde, a Tropa de Moncha Caralla, Ostobaldo Lérez e Equipo Ja. E agora deixo, se tendes que darlle un forte aplauso coa Murga do Naveiro. Na masa!
Pois seguimos en Radio Pontevedra en directo en oferta e demanda, programa gratuito entre particulares para comprar e para vender hasta as 4 da tarde. Temos máis chamadas. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, buenas, escoítame. Escoitolle perfectamente, dígame. Son Jacinto, de Reformas Jacinto, te canto e te pinto. Moi ben, Jacinto, en que podemos axudalo? Nada, chamaba para ofrecerme, pago todo tipo de reformas. Pisos, alicatados, ventanas, fontanería, fajo de todo. Moi traballador e eficiente. E como podemos contactar con vostede? Mira, cando me chamen, que non me chamen moi cedo. Despois das 12 da mañán, porque antes estou a dormir. Se me levanto moi cedo, dame así un mareo. Mira, despois de comer que tampouco me chamen, porque me gusta a min dormir unha micro siesta que chaman ahora de 2 horiñas ou 3, entonces tampouco me vai ben. E despois das 7, por suposto que non me chamen, porque hai que desconectar tamén, non vai ser todo traballar. Bueno, vai ser difícil encontralo disponible, pero a que teléfono lle chamamos? Se alguén o contacta? O teléfono era o 6... non me acordo, pero de lado da miña casa hai un bar. Se me chaman ali ao bar, casi seguro que me pillan ali. E se non que pregunten por Jacinto, de Reforma Jacinto, te canto e te pinto. Moi ben, pois moitísimas gracias. Aquí anotamos a súa chamada. Boas tardes. Alá, Tarojiño, salud. Muy bien. Bueno, puxe un anuncio na radio, Florentino Pérez, voy a por ti. Prepárate. Vamos a empezar, que este xa non se fai solo. Neno! Masa! Lápiz nunha orella, teño un bocata de xamón. Se me agacho ensino a rajar, profesional da construcción. A mí non me fan falta planos para un piso reformar. Si en las paredes hay buratos, iso axuda a ventilar. Son albanel, escaiolista, fontaneiro e marmorista, e un vídeo no YouTube xache. Son electricista, poño enchufes moi molones, soltan chispas de colores, fados tabique resistentes sempre, cando non te apoyes, ai, sempre cando non te apoyes, ai. E oña pasa a min me chama, son o rei do botele, e de cobrar cartos en negro, son rei emérito tamén. Venga, andame o piropeo, as mociñas con moito amor, elas que son moi feministas, denúnciame como a Errejón. Son albanel, escaiolista, fontaneiro e marmorista, miro un vídeo no YouTube xache. Son electricista, poño enchufes moi molones, soltan chispas de colores.
chispas de colores, fagos tabiques resistentes sempre, cando non te apoyes, ai, sempre cando non te apoyes, ali. Ola vai. Oi, Jadito. Eu estou mirando isto aquí está todo mal feito. Mira, a escalera de caracol non caracolea. A tarima flotante non flota. O cuniquí, ali no encuentro do cuniquí co orcilo batiente, ten máis batiente que orcilo. Eu non sei quen sería o chambón que fixo isto. Fixéchelo ti fai 3 anos, Jacinto. Ai, pois nin tan mal quedou, mira. Mira o piso que ben está, pódese comer en el. Hai burato, Jacinto. Bueno, pois aí comes a sopa. Mira a cousiña, Jacinto, que che quería eu dicir. A chatarra esa que chamas camión, onde a dixaches? Cuidadito, Cuidadito con falar mal da miña ferramenta. Eu a ferramenta querolle tanto que hasta lle poño nombre. O camión chamolle Venancio, como o meu sogro, porque é un cacharro bello que chupa a Dios. E a hormigonera esa que está aí chamolle Herminia, como a miña sogra, que está todo o día dándolle voltas ao mismo. Falando hormigonera, non escoito. Neno! Masa! Baixando mesmamente por Paseo de Colón, con Reina Victoria cortada. Eu que che son máis chulo que Dios, non aparco nos carga e descarga. Na Praza de España xa quedei atrancao, había moita xente bailando, bebendo nunha carpa que estaba teira, e aparece a policía local. Sácame que a marchaña vas con decisión, que hai que descargar no tercero. Se pon tan duro, mellor con precaución, move o camión vai lixeiro. Crucei a Michelena esquivando os leóns de turistas coas súas maletas. Estaba avanzando a ritmo de procesión, que ata me cantaban saetas. A Praza Peregrina cheguei con furgón, e xiro cara a ferrería. Había fotos, cámaras a mogollón, éramos dos premios feroz. Sácame que a marchaña pas con decisión, que hai que descargar no tercero. Se pon tan duro, mellor con precaución, move o camión vai lixeiro. Non dou chegado ao chollo, que desesperación, levo todo o día atascado. Parei nos cantos bares por unha razón, hai que ter o corpo hidratado. Chegou por fin a obra, non hai ascensor, e hai un sitio libre na rúa. Deixo vir de frente a un repartidor e acelero sen compaixón. Sácame que a marchaña pas con decisión, que hai que descargar no terceiro. Se pon tan duro, mellor con precaución, move o camión vai lixeiro. Move o camión vai lixeiro, non choques contra o cruceiro. ¡Cuidado, animal! ¡Ay, equilibras! Bueno, Jadito, xa son as 11 da mañán. Había que ir comer, non? Pero eu ao sitio ese do outro día non vou. Eu aí non vou. Onde, Jacinto? O Durum? O Durum, sí. Comín Durum un día, caí blando unha semana. Eu aí non vou máis. Vamos ir a comer un cocido como a xente. Pero despois á tarde debías ter cuidado. Debías andar un pouco escapada porque a mí a Borgerelos dame así un pouco de furulencia, non sabes? Escápaseme un pouco a presión. Así que ten cuidadiño. O rapaz, onde está este rapaz? Non ten ansia nin para ir comer. Neno! Masa. A comer. Ahora no. Pasa.
partido, se non comerá o cocido, seguramente estaría traballando aquí tranquilo, sen calafríos hai, pero teño tanta dor, dame moito frío e calor, o corpo empápase de suor, dágome corre tortijón, súbeme todo ese ardor, coa fame comí por doces, pois comí as orellas, pero moi mala idea, como escacha a botella de champán, inaugurando un barco, un orgulloso capitán, tamén os ñapas temos noso propio ritual, cando instalemos o váter temos lo que inaugurar, eu plantolle un pino, cando monte o váter planto un pino, esperando o primeiro descuido, pa poder sentarse aquí tranquilo, sen un suspiro, ai, iso está mal, ni puta idea tes de currar, e ti ben podías calar, non fas máis que protestar. Falo moi mal, así non se debe amasar, e o baño tes que alicatar, pois vai no ti que estás a mirar. Onde está o cemento? Está no camión. Non sullín a pala, serás cabrón. Así nin Dios nin Dios acaba esta obra, ni empeza primeiro polo salón, e mentres ti rascas en os collóns, así nin Dios acaba esta obra. Non vin aquí pra facer chapuzas, pero todo depende como veña de chuzas. Din de min que son moi artesanal, o que me gusta é o traballo manual, dame unha repisa para ensamblar, desas de Ikea con nome fatal, eu son humanita, son un profesional, xa sabes vai quedar sen montar, non traballo de noite, traballo mediodía, con poucas ganas e menos enerxía, se ti a obra a querer rematar, xa sabes non me tes que chamar, prometo non gritarche piropos dende o balcón, prometo deixar o patriarcado machista de lado, prometo dicirche que mereces todo o meu respecto e loitar por ti, por todos teus dereitos, mais tiña tanto que darche, tantas cousas que ensinarche, eu tiña tanto amor guardado aquí pa ti, mais tiña tanto que darche, tantas cousas que ensinarche, eu tiña tanto amor guardado aquí pa ti. Gracias. Dende a Murga do Naveiro lembramos todos os anos que a Murga é para rir, pero tamén para reivindicar e decir as cousas que hai que escoitar. Entón, dende aquí estamos hartos de que un dereito sexa ben de especulación e queremos vivenda barata e accesible para todos, por favor. Veneno adoitaba soñar con ter un bo traballo, familia e casa. Dicían que debía estudar para así un bo futuro poder acadar. Por iso estudei as carreiras, un máster e algún curso máis. Botei de bolseiro 10 anos porque se me esforzaba e ia o lograr. Cabei na albañilería,
Jacinto. Te canto e te pinto. O cliente está a queixar, Jacinto. Diz que os tabiques non lle chegan ao teito. Está a caer o azulexo. As portas nin abren, nin pechan, nin abren. E que chufou a torradora e quedou ali pegado, tío. Estamos tiquirmiquis. Pois mira, dille ao cliente que pode facer dúas cousas. Escribir todo eso e metelo aquí no buzón de suxerencias. E se non, que busque a outros. Se os topa, porque ahora os ñapas somos como os pelos de Rafa Domínguez. Escaseamos. Rafa. Que Rafa rise moito cando lle botamos chistes de calvos a Iván Puentes, pero tes un pé en Turquía, Rafa. E agora pon aí Radio Pontevedra, que me gusta a mí escoitar oferta e demanda, con Iván Montáns. Justo a mí ese rapaz. Neno! Masa! Radio Pontevedra hai un programa onde se ofertan cousas e se demandan, tamén se ofrece xente, cobran por hora, son todos responsables. Menuda trora, en que chamei un día para ofrecerme que era multiusos, moi eficiente, chamoume unha señora, quedou perplexa ao ver o boquera, cunha cervexa. Amasar, a orella do Jacinto escoita cantidubi, mentres menea o bandullo amasar, a lingua do Jacinto non para de largar. A princesa Leonor, que está solteira, quixo alugar un piso en Pontevedra, pedironlle un contrato, hai de traballo e puxos a buscalo no dicionario. A pobre non dormía en toda a noite, porque os veciños daban golpes moi fortes, subiu para queixarse polo jaleo, e quen lle abriu a porta era o abuelo. Mentres menea o bandullo amasar, a orella do Jacinto escoita cantidubi, mentres menea o bandullo amasar, a lingua do Jacinto non para de largar. Curando na reforma de Santa Clara, topeime dúas plantas de marihuana, parece que as monsiñas non eran beatas, pra min que todas eran da Orde Mariana. A Madre Superiora, con moito ahínco, por non deixarles nada, bebeuse o viño, pero que ninguén sobrou, e como fixo pra esconder no refaixo o crucifixo. Mentres menea o bandullo amasar, a orella do Jacinto escoita cantidubi, mentres menea o bandullo amasar, a lingua do Jacinto non para de largar. O Íñigo Errejón, hecho en figura, en cara de boiño, a criatura vese que as apariencias son enganosas, porque se te despistas, saca pirola, que lle fodera o patriarcado, que era o que tiña ali colgado. A guerra o patriarcado non é o culpable, e quite sus collóns así de grandes. Mentres menea o bandullo amasar, a orella do Jacinto escoita cantidubi, mentres menea o bandullo amasar, a lingua do Jacinto non para de largar.
Jacinto. Te canto e te pinto. Mira, ti a historia esta da pilla do Mercadona non a creerías, non sei? Bueno, ni confirmo ni desmiento. Solo che vou dicir que este mes levo comidas 17 piñas e 0 papayas. Como lo ves? ¡Neno! ¡Masa! Hola. Eu saín en Pontevedra para poder pillar cacho. E xa estou a 2 velas desde o 94. Sinto, non sabía que non tiña que ligar aquí así. Porque agora me chivaron que aquí hai unha nova moda. E así eu fun correndo a ligar o Mercadona. Collo piña, choco carro, disimulo era o feo de aí. Non é bailando, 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 nin é rozando, rozando, xa non se liga como antes. Ábrete Tinder canto antes. Oí tamén que o río Gafos é un bo sitio para o ligue. Eu me dixen aquí mollo e mollarme si que o fixen. Porque abriuse hai na ponte un buraco e no río caí. Lindo marca almorzando que co can a xente triunfa. Eu saquei a fírula e se o que gañei foi unha multa. Pois mira, non ten graza, cago diante e pisou na loca. Non é bailando, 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 nin é rozando, rozando, me atichei o Tinder o instante. Eu xa me apaño como antes. Non é bailando, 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 nin é rozando, rozando, me atichei o Tinder o instante. Eu xa me apaño como antes. Eu só me apaño no cuarto de baño. Eu só me apaño. Oe, Jacinto. Te canto e te pinto. Mira, Gusilla, que tal o domingo con teu cuñado Fernando? Que che Non contou me esta fales, vez? non me fales do meu cuñado. No champanacona. Non me ven a explicar el a min. Hai que ser cuñado. Que levo, teño 47 anos e levo 52 na obra. Me quere explicar el a min como puñer ladrillo. Seica, venme dicir que é cemento, ladrillo, coloco, golpeo, cemento, ladrillo, coloco, golpeo, cemento, ladrillo. Quéreme soar de algo iso? Algo sone, Sí. que non? Bueno, onde está este rapaz? O rapaz é terrible. É palanquín, é noble, É noble que non ten un mal gesto, pero é palanquín. Conócese que de pequeno tuvo un ollo vago e a Seguridade Social non colleu a tempo o que fora e estendeuse por todo o corpo a vaguería. Neno! Todos coñecemos un fulano que sempre te saúda educado. Pode ser un amigo, un primo, un cuñado, que a simple vista parece normal. Un día meu cuñado moi tranquilo soltame suavemente o muchachito, con cara de inocente, aire formalito, e queda tan tranquilo sen pestanejar. Eu non son machista, pero as feminazis, non sei, eu non son machista, pero menudo formalito, muchachito, vaya barbaridades que escoitei. Cando vou rebatirlle, vai e dime, déixame falar que non acabei. Eu non son racista, pero é que os nenas, non sei, eu non son racista, pero de que dime o cuñado que de centro, que os extremismos non están moi ben. Despois da súa boca sai un simple pero, e que pode ya non apoderarse ben. Eu non son homófobo, pero
Pinto. Tía gala dos premios Feroz. Que? A bicho? Vino pola televisión. Estaba o alcalde ali con Yolanda Díaz. Parecía Macario e doña Rogelia. Que sí. Mira, e falando Yolanda Díaz, que che parece o tema da reducción de xornada? Pareceme que a xente o que non quere é traballar. Non hai cultura do esforzo, hai moita palanquinería, moita bajería. 37 horas e media ao mes. 37 a semana, Jacinto. Como que a semana, Dios mío? Sí. Iso é moitísimo. Ai, que disgusto. Que me acaba de dar un cuniqui así polo corpo. Que... Ai, que mareo, Dios mío. A ver, polo menos, a ver onde estará o rapaz. O rapaz é palanquín, pero é listo, Vou pedir a masa en inglés. Nenin, hormijonerin, war, chum... Va, mira, vou pedir en gallego porque esta xente non debe ter o C15 de inglés e vai perder o fío do choio. Neno! Con Iván Puentes a tua dereita, Rafa Domínguez máis a dereita, pareces Cristo na última cea, odes por Dios. Volveron todos para o concello, e sobre o lixo entrouse este pleno, e sempre esquecen a periferia e a súa poboación. Rafa Domínguez perdendo a esperanza, Iván Puentes falalles de fantasmas, que mentre sodes pensando no inserso e na xubilación. Es un lore salvaxe, nin Puentes nin Rafa, seguen o ritmo. Non hai ninguén que te abre e segues poñendo lombos no camiño. Que es todo coraxe, quitar a encefaite, perder o sentido. Que es un lore salvaxe, con 20 anos menos tocaba chopito. Nube que esconde a lúa chea, xarea enceda cheminea. Cando te vayas, igual consegues levala de aquí. Eres ambiente de Feira Franca, premios Feroz tamén ponte de tapas. Que non falte o entroido nas prazas e algún triatlón. Que es un lore salvaxe, nin Puentes nin Rafa, seguen o ritmo. Non hai ninguén que te ape, que segues poñendo lombos no camiño. Que es todo coraxe, quitar a encefaite, perder o sentido. Que es un lore salvaxe, con 20 anos menos tocaba chopito. Jacinto! E como colle o ladrilliño, e como lle bota cementiño, e como move ese culiño, e como cobra usted? Sempre en B. Falanlles desde o goberno, moita desinformación. Lolladas falsas e trolas créanse con clara intención. Inventanse moitas novas, Begoña é a protagonista. Ayuso mata calando, que o seu mozo é un artista. Caeselles un brazo cada vez que din a verdad. E minte Sánchez, e minte Feijóo.
disco da Arousa vai vos saber fenomenal. E min te rueda, e altri tamén, e altri tamén, e altri tamén, e min te rueda, e altri tamén, e altri tamén, e altri tamén. Amén. Onde estará este rapaz? Seguro que está de dormido dentro do saco como outro día. Chámalle aí. Que va? O neno foiselle a olla. A donde vas? A donde vas, Montoya? Neno. Foise a olla, o Montoya. Bueno, vai a ver que ir recollendo, eu non traballo máis. Pero antes de ir para casa, vamos ter que ir a tomarlle uns cobatas, unhas cervezas, unhas jarimbas, botar uns foguetes, se cadra. Que che parece? Vamos alá. Neno, pa casa! ¡Vámonos! A roupa emporcallada, melena salvaxada, limpo pocos zapatos, xa estou listo pa ir de farra. Apago a hormigonera, ferramenta y se queda, coloco mi agüevera, marcho de borrachera. Chámame a parienta y no veo que invento, que fas as caralladas, eu teño talento. Mal estou na obra, teño que ir por cemento, necesito un bo cargamento. Eu por hoxe mando a obra rañar, necesito ir de cañas. Esta noite sinto-me un triunfador, listo para a batalla. Eu por hoxe mando a obra rañar, necesito ir de cañas. Teño listo martelo percutor, acabaronse as vallas. Jacinto! Jacinto, son Paris. Jacinto, o la parusa xa fechou, Jacinto. Tanto cemento, tanto cemento. Jacinto, pásame pa casa xa. Jacinto, do chorrecito vais. Jacinto, hoxe durmes co can. Cheira entroido, baby, como a Resende. Cheira entroido, baby, carnaval. Pasaron 12 meses, o corpo se estremece, xa chega entroido a cidade. Letras, cancións, disfraces, somos murgueiros un pouco salvaxes. Grazas a todos por estar. Cheira entroido, baby, como a Resende. Cheira entroido, baby, carnaval. Mete unha murga esto, rixe de todo con moito respeto. Que cousas se
Fortes aplausos para Murga de Naveiro. Máis forte. Máis forte. Máis forte. Lores, Miguel. Te extrañé un montón este ano. Te extrañé un montón. ¿Estás preparado para a festa? Familia, os extrañé un montón. ¿Estades preparados para a festa? Pablo, cando queiras. Arriba. ¿Qué hubiera sido si antes te lo hubiera pedido? Seguramente hubiera presentado los pero no ha sido. Estoy en el entroido y eso me pone peligrosa. Por presentar hago cualquier cosa. Ay, Lores, me pongo celosa. No me has escogido para esta cosa. ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con esta gana que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo. Hoy estoy disponible, pero mañana tal vez no. ¿Qué hubiera sido si antes te lo hubiera pedido? Seguramente hubiera presentado los pero no ha sido. Y yo te veo y no sé cómo actuar para en los poder estar. Espero lo que sea, yo no me voy a quitar. Tengo fe que los para el año voy a presentar. Yo me presento a Pedro, mi nombre suena bien con su apellido. Estoy esperando el primer descuido para presentarme como Chica Almodóvar. Yo me presento a Pedro, mi nombre suena bien con su apellido. Estoy esperando el primer descuido para presentarme como Chica Almodóvar. No has entendido. ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con esta gana que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo. Hoy estoy disponible, pero mañana tal vez no. ¿Qué hubiera sido si antes te lo hubiera pedido? Seguramente Miguel hubiera presentado los pero no ha sido. Estoy en el entroido y eso me pone peligrosa. Por presentar hago cualquier cosa. Ay, Lores, me pongo celosa. No me has escogido para esta cosa. ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Me atrevo a presentar todo. Hoy estoy disponible, pero mañana tal vez no. Yo me caso con Lores, mi nombre suena bien con su apellido. Estoy esperando el primer descuido para presentarlo como mi marido. No has entendido. Yo me caso contigo, mi nombre suena bien con su apellido. Estoy esperando el primer descuido para presentarme como tu esposa. No has entendido. Grazas! Miguel, unha foto, así, nada máis, non che pido nada máis. Nin que bailes, nin nada así. Grazas, xa está. Sí. Estás contenta, di Lores, sí, Miguel. Bueno, ¿qué tal lo estades pasando? Joia, estás ben? Iván, estás ben? Bueno, unha cousa. A ver, como lle pedín a Lores presentar os feroz, agora vamos facer outra cousa. Iván, ti vas a estar o domingo con Pedro, non? Joia, ti. Xa, co que manda nos Goya. Vale, vou subir.
Tendes preparados os teléfonos para gravar? Home, voulle cantar a Pedro. Almodóvar despois. Agora, Gustavo. Vale, entón, cando vaiades ao congreso o domingo, tendes que dicir: hai unha chica no entroido de Pontevedra que é unha pasada. E quérete. Vale, entón, a ver, como si eu vou así a facer que saio por aquí. Vale. Entón, Pablo, ti cando me ves a sair, eu lle canto a perro. Bueno, Pedro, non a perro. Aí vou. A mesma, Pablo? A da bichota! Tic, tac. É que o vos se fai esperar. ¡Arriba! ¡Ay, Pedro! Te extrañé un montón. ¿Estás preparado para la fiesta, Pedro? ¿Qué hubiera sido si antes te hubiera conocido? Seguramente estarías bailando esta conmigo, no como amigo, sino como otra cosa. Usted me pone muy nerviosa, Begoña me pone celosa. Ay, sí, muchísimo. Pero no te va a tratar como yo, no te va a besar como yo, no está tan rica así como yo. ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Te atrevo a comérmelo todo, tú estás jaguando con ella, pero mañana tal vez no. ¿Qué hubiera sido? Pero si antes te hubiera conocido, seguramente hubiera presentado los Goya, pero no ha sido. Estoy en el entroido y eso me pone peligrosa, pero por un besito hago cualquier cosa. Begoña me pone celosa, no hay que ser hermosa. No te va a tratar como yo, no te va a bailar como yo, no está tan rica así como yo. ¿Quién va a presentar como yo con esta gana que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo, hoy estás jaguando con ella, pero un después tal vez no. Que hubiera sido? Pedro, ahora yo me caso contigo, mi nombre suena bien con tu apellido, Sánchez Carrera, voy esperando el primer descuido para presentarte como mi marido. Pero yo me caso contigo, arriba, mi nombre suena bien con tu apellido, estoy esperando el primer descuido para presentarme como tu marido. No has entendido. Se la tienes que mandar. ¿Se la vas a mandar ahora en directo? ¿Qué? O domingo manda ya. ¿Qué? Sí. Cuidado, Pero que lle vas dicir? Voulle dicir que hai unha tía maravillosa, unha presentadora super profesional que quere presentar os Goya, pero eu vexote máis na Isla das Tentaciones. Capullo. ¿Qué castigo? Y va, mi nombre suena bien con tu apellido. Estoy esperando la Isla de las Tentaciones para presentarme con Iván Puentes. No has entendido. ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Me atrevo a presentarlo todo. Lores, me vas a contratar pa' Guano Pas Feroz, seguramente un poquinho pa cantar ya, Pedro. ¿Dónde está mi amiga Fini? Fini, estás flipando. Bueno, ¿qué tal lo está pasando? Non escoito nada. Moi ben, pois agora, a ver, a seguinte murga. Ai, primeiro de nada. Ai, sí, pero xa verás, Miguel, que agora vou mandar un saludo e vas quedar coa boca aberta. Voume poñer aí a luz, vou mandarlle un saludo. Vas flipar agora. Cámara, cale a miña. Vou mandar un saludo con todo o meu corazón
al meu cor, a Bob Pop, que o meu amigo e o seu marido Mauricio. Estás flipando, Pensabas que eu non coñecía ninguén dos Feroz. Pois sí. Bob, te estimo. Porque Bob fala catalán, ti o sabías? Non sabes nin quen é. Que eu flipo co xente. E como aquel te decía, sí, a miña escritora favorita é Sara Mago. ¿Qué? Marcos, mira, quérote, que riquiño eres. Bueno, despois, non vou adiantar nada, nothing, porque agora vou falar con Pilar. Miguel, sabes que Pilar é pluriempleada non? Pluriamorosa. Que? É plurifacética, pero non sabía eso. Poli. Ahí viene el bombero con la manguera. Ahí viene el bombero con la manguera a mojarte entera. Ahí viene el bombero con la manguera. Ahí viene el bombero con la manguera a mojarte entera. Está caliente, está que arde. Mellor canto ya, Yoya, que hoy vende roja. De Caperucita. Guillermo, que guapo estás, sí. Vasme comprar o conto da pirata, non? Sí. Bueno, alégrome. Bueno, a ver. Miguel, ti tes netos? 4. E cantos anos teñen? Pero... E non me compraches o conto aínda? Non sei a que espera. Eu flipo, verdad, Osvaldo? Eu flipo. Que si, chiqui, cookie, como... Mira, onde está Pilar? A ver, Pilar, entón, acordaste que foi onte, non? Quedaches con Demetrio. Que? E máis con muller. Ah, bueno, sí, sí. Porque tú como eres plurimor... Estábamos en trío. Bueno, mira esto... Corta, porque... A ver, cuida. Demetrio, ti tes o ceo ganado, verdad? Con esta xente. Sí, cambiemos mellor. Miguel, que paciencia hai que ter, verdad? Que? Pero quen tes que aguantar todos os días? Os concelleiros todos. Pero son riquiños, Demetrio é riquiño, Sí. Mirache, outro día velando comigo. Sí, vin unha foto solo, Sí. Bueno, claro, eso é unha foto, non te vas pasar nun ebook. Ahora que... Hai un vídeo tamén, eu non sabía. Rafa, entón, perdón, cambiando de tema, Rafa, ti vas a bailar comigo? Por que canto che? Me caso contigo. Non, que ti estás casado. No. Iván, que estás casado. Ai, que ben! Entón temos que hacer a foto de rigor. Non, pero mellor despois, porque senón é repetida. Non, porque outro día sí. Pero despois, vas flipar despois como vir vestida, Miguel. Vas quedar coa boca aberta, así. Que, Pilar? Home, non te pases. Xa me está avisando. Ah, sí, estáme avisando. Entón teño que subir para arriba, porque como subo para baixo... Nati! Despois, eres Nati, porque non miro de longe, non miro un carallo. Despois falo contigo, que me tes que contratar tamén para apoio, cuidado, que aquí eu ando a que... Ben, con todos vos, Leña Verde, fortes aplausos! Estamos preparadísimos. Sí. Mi madriña Marta, que cantidad de xente facendo cola para entrar na pescadería. Oxe era bo duplicar os precios polo menos. Preparada a plaza chea. Vamos, ide collendo as luminas. Ai, oxe, 3x2 non vamos facer. Famélica esperando para que se me comer. Ya tengo las notas preparadas. Martiña. A ver si chejan os congrios hoxe, a ver si chejan a tempo. Hai moita xente. Troco. Xa están aquí as peixeiras, xa están aquí. Xa están aquí os peixeiros, xa están aquí.
como un festival. Todos postos solo pensan en ganar. Veña chuli que empezan a chegar. Esperamos que vos gusto material. Se queres unha noite de alegría, Parrochiñas da Ría. Se queres unha noite de pasión, nos temos Longueiro. A patela chea a reventar, con producto directo do mar, preparados para ver cantar neste entroido outro ano máis. Ai, que justo de Álvaro paso cheo, todos a mirar pa nós. Ai, unha maravilla estar aquí outra vez, Xa estuvemos onte, pero recargamos na plaza, truxemos peixe fresco, Ai, non na son cotemporal. as sobras. Nada, todo do primeiro mío, que aquí non queremos ningún farol. Mira, ademais sempre nos tratades un mundiño de ben en Pontevedra. É un justiño vir a cantar aquí, parece que estamos nos premios Feroz. Polo menos, nos sentimos como as vedetes. Ai, dá justo ver al Guille Juncal, mira pa aí. Eu xa vos lo dixen, vindes todos con esas botas de cheos de moscas, eu veño de estilazo total. Ai, Jesús, o E ti glamuroso. que leva los calcetins eses da Joma Floxa, por favor. Non vindes á moda, non sodes de Pontevedra. Eso No, De no, verdade, no, temos estilo. Intentámoslo, pero co vir do Grove somos así, dala. Pero bueno, nós no fondo, xuntos, Somos máis. Rafa, toca Ai, para que mí. bonito. Por favor. Ay, pero non nos toques eso, ese partido de peixes Toca porcos, para de verdad. mí. Bueno, vamos a seguir que liader máis o palangre, de verdad, A ver, veña, vamos que xa contou muchas noticias, vamos a marujear un pouco aquí o salseo, que aquí na plaza nos enteramos de todo, Andan locos ali nas plazas de Pontevedra. Na ferrería a policía non dá un avento. Bueno, non pasa nin as palomas por aí. Robi. Traballar nesta pescadería é mellor que o diario de Patricia. Xa ven mucha contar las noticias, con ela sempre estamos o día. Dixo Rosa que ve un anuncio sobre un congrio que no é deste mundo, e se danos para compartir. Dixeronme a min que eu non chamín, e no Mercadona ali todos co carrito e a piña. Eso xa se facía en Zaravina, pero coas latas de San Muriña. E na ferrería ali andan todos los días as piñas. Diz que nin as palomas se le arriman, porque nunca fai nada a policía. Eso sí que é un cuerpo de poesía. Puxeron a barras coa oficina, a nadie explicaba, esas non son comida, queríanas con lomo, non entendía. E veña pa arriba, despois veñen planchas e sentadillas, sube a jarra, ven esas anillas, pensa que eso que engordan son rosquillas. El son naval
Oes, Marta, antes falaste dos premios Feroz? Falín. Eu vendí moito peixe aquí a unha diva, Non me dijas. A Peña. A Candela Peña? Sí, sí. Ai, por favor. Pero vou te dicir unha cousa, non é a que mellor me compra o peixe, porque... Sí. Porque María Carrera... Cotilleo. A cachadas non lle compra nada. Cómprame todo a min, todo. Non dilles ti a María Carrera. Ai, así está de É a salerosa. reina de Pontevedra, vendo yo todo peixe, está así de guapa gras a min. Ai, así de salero ten, directo do mar. Todo Meja 3 vendemos yo nós. Ai, Jesús, por favor. Mira. Que está a dicir? Iremos salir a comprar algo, quedará algo aberto polas calles, pola calle Castelao, por algún lado, ou que? Cafeterías da Cuña de Besa e o mundo delas. Ah, no, sí, pos cafés hai xente, claro. Home, máis sobre todo do Consello, que tenlle cerca casi todas. Claro, despois todo por internet. Todo por internet. Sí. Sabes que andaba, mira, estou facendo reparto, perdón que xa íbamos a empezar, pero estou facendo reparto por ali, por Monteporreiro e tal, han de chegar os drones de Amazon. Ala. Menos lo noso. Sabedes quen ten unha boa cabeza para levar unha boa patela? Ai, non se me ocurre nadie, a verdad. Bueno, vamos a cantar, veña. Ai, eu non sei se será Lores. Ten imaginación. Collelle. Fechao, como Gabae cielo fechao, como Máximo Dutti fechao, como cando vas ao concello polo papeleo que está fechao, como a Sala Carma fechao, como Tito de la Peña fechao, como cando non quentas a meixa que queda fechao, fechao para ti. Mucha. Que foi? Que está... pregúntalle se nos vai a mover a plaza ou non. Para. No, mellor pregúntalle a Sina aí, que controla máis. Toñito. A él comprolle igual braja sempre. Simón Conde. Si sabe de local para nós, para comprar, para montar unha pescadería que non sabise. Home, como en que se vende aquí, xa ves? Pero que ten que ter segunda planta, un jacuzzi, polo menos. Hombre, creo que máis cunde. Mira, xa de Bordeleria, colleste los periódicos hoxe ou que? A ver, arreglouse o mundo xa ou ainda estamos en ello? Si, que patas arriba, non se arreglou desde onte. O periódico está feito un Cristo porque non vale a pena nin lelo. Valen pa nada. Non habrá algún periódico aquí para puesto dos homes que quedamos sin él? Ai, Jesús. Mira, sabes que vos dixo? Eu vin no Marca outro día que o Pontevedra ahora ten aí un convenio co Villalonga. Claro, guiño a un que me selleu. Quen? Por que será? Bueno, mira, foi unha maravilla velos triunfar tantos partidos. Ojalá hubieran ganado máis, pero un aplauso aí, Pontevedra! ¡Vamos! Bueno, chulis, vamos a ver que sale aí na prensa, ¿no? Vamos todos, viña. Coller a prensa e ver os mismos de sempre, e les permitimos que sigan no poder. Da igual lo que fajan, que parecen inmunes, ríndose da xente que lles dá de comer. Sea o bribón e a familia, ou Pedro coas súas mentiras, súa muller unha santa que lle teñe manía, o irmán un artista, e o aldama que reparte o adita. Aquí non dimiten indios porque seguimos de brazos cruzados,
jodan pa ganar el cartón no seu beneficio. No resto do mundo morre xente inocente. A guerra de Ucrania cando vai acabar. Ali en Palestina tregua no é suficiente. Siguen masacrando a xente sin piedad. En Valencia, Guadalajara, diz que no iba a pasar nada. Que yo dijan a cara a todas esas familias, jodeulles a vida. É o culpable por aí de comida, otros de visita corren. Sánchez pensaba que iban todos os baños, a xente aplaudiu e na cara cobarro. O rei e a reina iban comentando que nunca antes se mancharán traballando. E o mazón que nin van a juzgalo, pero teño claro como chamalo. Pa min é un asesino. Eso nunca vai quedar así. Ahora que falamos do tema de Altri. Non sabes o que nos pasou. Plantamos unhas ameixas. Moi boas. Ollo, as ameixas eran do primeiro mío, nada de faroles. As ameixas eran babosas, plantámolas aí xunto Ence e volveronse portuguesas. Fódase Vigo, pa! Un dir justo, eso ahora non lle vendemos ni... Veñen con Besiños bijota. pa Carlota. Ai, Jesús. Teñen un bijotazo ahora. Coidadiño, eso non hai quen yo quite. Cala a boca que me están a chamar. Ai, aquí non hai Calao. cobertura. A ver, volve outra vez, outra vez. Dígame. Ei, muchiña. Que foi? Que justo dá que chame mucha. Elo. Sí, outra vez, a recarallo, elo. Que querías? Muche vai a vida. Como está tua cuñada da cadera? Que quere? Bueno, ver, que xa son soldará, non horas. pasa nada. Ala, a ver, que foi? Outra vez? É lo que fixeste cor de onte? Ai, moita lubina, jodes ti. A ver, pedido especial, 30 kilos de lubinas. ¡Vamos! Ai, lubina, toca limpa la lubina, veñen chega cofradía, coa patrona San Quetrina. Ai, lubina, nos temos as máis fresquiñas, suben pola marquesina, baterixas domina. Ai, todos los días, vaya tortura, cando recollo vou botar la basura. Non me reluxo, codo con pos, tampouco seca que o container marrón. O reciclaje está se volvendo un follón, e o das botellas xa me toca o salmón. Onde meto a tapiña? Ai, por favor. Ai, a tapiña. Na nariz ou na barbilla? Ai, na barbilla. Ai, na barbilla. Mire que van, non se fían de min, eu xa jardaba estampas sin que me obligaras ti. E que máis dá o que faja eu aquí, si logo vai vir trapa cajar por riba de mí. Porque volveu a arrasar os nazismos que sempre vai, queren de presidenta un criminal. Hai falsi un mafioso, un machista, un homófobo racista, un experto en negar a realidade. ¡Facha total! Ahora que levo zapatos e non botas, podo facelo eu. Ai, carallo. Mira unha cousa. Temos un problema no Grove. Bueno, xa sabedes. Tacho de turistas sempre, as praias todas cheas, tal e cual. E descubrimos la fórmula, nin lanzada, nin lapamanes, nin carallos, nin hostias en vinagre. Non hai como vir a playa fluvial do Lere, señores. Está limpiño ese río que me río eu que me río eu do carallo do río do Sena. Ven aquí Macron e lambe nel. Arre carallo. Ai. Ai, xa Fraga se duchou en el daquela.
nos decímolo pa que veñades, home, que hai queremos ambiente, ali un DJ, un chiringuito, unha playa sen chiringuito, Lores. No, desos, nos casos somos do Grove, en Villalonga non entendes chiringuitos desos, pero no Grove sabemos. Bueno, vamos vos contar un pouco, ven que se pasa allí. O que no é justo o mundo fase topless ali no Lérez. Eso, tan justo mirar para mulleriñas ali. A ver cando vas ti coas cachas ao aire. Ai, cando caíres. Ha de dar justo. Si na cama quieres ser un animal, pues come ostras pero o natural. Como consello, cuidado coa ración, non vai a ser que fajas un errejón. Si vas ás pipas é como ir por Madrid, e a lanzada como andar na Gran Vía. As vellas locas non saben onde ir, e polo río clavan a sombrilla. Eu non vou a lanzada, vou a praia do Leres, que está de rechupete. Que caché, vaya, vaya morena, Loba, escondida entre as pedras. Vaya posturas, pa poñer las cachas negras. Os vellos as piñas, Manolo, cando van mollar las pernas. Pa ver quen lle bota crema, pa ver quen lle bota crema. Crema, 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 crema. Ai, e me repite desde o Grove, desde onte, a reverberación do paz. Martiña. Que o noso peixe repite un montón. Que foi? Onte fixeste unha promesa. Ai, cala a boca. Ai, xa se nos olvidaba. Ai, bueno, onte fixemos unha promesa. Onte truxemos unhas lubinas. Ai, espera, que te Ben estian. fresquiñas, collelas aí. Onte truxemos unhas lubinas po jurado. Das de arriba, eran das de arriba, vístedes. E hoxe Castellón dixemos jalada, que Robin. si viñamos hoxe que lles traíamos unha mariscada. E nós somos xente de palabra de toda a vida. Ai, pero non vos fiar, Os Tomade, santiaguinos son chuli, de doulle a furtivo Lores. porque levan un mes en hijo, veda no, xa. doulle a xurada que ti non puntúas, carallo. Robin, pintaste de jaladas? Pintaste A de compartir, Xa está A cosido, compartir, nada os que de... veñen da Diputación. A chuchada en las cabezas queda justo para paren elas. Algúns están en veda, pero bueno, cando se ten contactos... A mitad son en veda, pero bueno, nós como nos gusta o mundo. O mellor peixe tamén o de Pontevedra. Ai, sí. Alba, deixa o congre outra vez, xa me estás poñendo nervioso por segundo día consecutivo. Pa unha vez que ten un dexeito. Eres mala, Ai, canta maldad. Bueno, veña, vamos coa última canción. Foi un placer, unha maravilla vir cantar aquí un ano máis. Gracias pola tortilla, ainda comimos quente. Rico. Gracias por acollermos un ano máis e volvemos po ano, Non vos librades de nós, de peixeiros ou do que veña. Marta, temos un problema. Sí. non me asustes, É un por favor, problema que estamos- moi grave. A culpa de Pedro Sánchez, que a mitad fixo nos fijos discontinuos e quedaron na casa mirándonos pola tele. Ai, cara, me dijas Pero eso. bueno, nos Está damos a ya plaza medio gracias. vacía. Mañán, no, pero viernes en San Vicente somos 40 outra vez. Que Bueno, tiñen que vir os tes refuerzos razón, porque... tes razón, temos ai, a plaxa. E dixo, che, máis, temos a plaza medio vacía e o puesto de Falcón eu vexo bastante valeiro, ai, Non sei, Ese sí que pillaríano está con vacío algo de todo. verde onte. Vamos a dárllelo. Eso a ver, o puesto recollido, solo descartes nos quedan pa vender. De Sanxenxo, tanto o primer mío, xa tiña carpa chea, pero sobre vacío. E foi traer a toda unha belleza, que canta ben, e ten tableta Nestlé. Ali os meninos tapando as orellas, e cos ollos fechados, mama que estou a ver. Loba! Desde que caeu o mar, esa furgoneta asentó
Viagra xunto ao Pantalán. O doctor que había tardes cura os males todos con alcohol. Celia Cruz desea que era cantando, por eso lle canta Escribano a León. A 14 non é o mismo, pois solinos inxados no branco. Que injusta é a vida, veciño, que teu cabaliño non se iba ao pasar. E no instituto a xuventud perdida, ahora sin Claudio, quen lles vai a gritar? Pasa pa clase. Podemos ver o Romeo Anturiño, xa están as vellas glorias outra vez na cantina. Ensíname como fixeste os planos, explícame o que foste a cambiar. E contame por que non se dá probado, se entreteris de nos co tema do peixón. A unha de madrillero, a nosa sentola, non habrá xente na nosa terra que merezca ese galardón. Podría ser o Paco Luna, o que deixa un local para ensayar, ou un membro dunha asociación que traballa todo o ano sin cobrar. Queremos que se arreglen as cousas, ir ao parque sin ir po hospital. Que xa é triste que che escriba un crío, pa que lles pintes un paso peatonal. Oxalá que esta historia sexa un conto pero sin final. E se un día chega o fin do mundo, que nos pille cantando por carnaval, e saltando xuntos meus amigos, unha copa e dentro dun bar. De peixeiros ou do que veña, leña verde volverá por carnaval. Lo, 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 ¡Vamos, Pontevedra! Moitas gracias, de peixeiros ou do que veña, leña verde volverá por carnaval. ¡Viva Pontevedra! ¡Viva! Moitas gracias! Pontevedra! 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 Moitas gracias, moitas gracias. Con zapatos e cos pés Chuli, ben secos. bailao, Veña. ¿Lo conoces? Hola. Porque Hacienda me cruje. Esto... Ya. A ti también te gusta lo tuyo, ¿a que sí? Ostras, ya creo, espera. Voy para acá. Ahí voy. Sí, perdona, perdona. Mi me ha gustado aquí. Fortes aplausos para Leña Verde. Agora esta canción va dedicada aos meus queridos políticos Rafa,
Lores, Iván, que non tiveron o detalle de invitarme á alfombra vermella de Donosti, que eu mireinos en Instagram, en Facebook. Así que agora, con todo o meu cariño para eles. Estades preparados que ides a ir a bailar os dous? Lores, onde está? Está mexando? Aquí parece como onte. Pablo, aí vou! A ver se teño espacio. ¡Au! Sigilosa al pasar. Marusiñas especial. Mírala, ella es feroz. ¿Quién no ha querido una diosa licántropa en el ardor de una noche feroz? Mis aullidos son el llamado. Quiero a Lores domesticado. Por fin he logrado un remedio para ir a los feroz. No pienso quedarme en casa viendo la tele, oyendo tus disculpas. Nunca más. La vida me ha dado un hambre feroz y tú apenas me das caramelos. Me doy con mis piernas y mi juventud, aunque te mueras de celos. Miguel, una loca en el arma. Arriba, Rafa. Que no ha querido una diosa licántropa en el ardor de una noche feroz. Mis aullidos son el llamado. Quiero a Rafa domesticado. Por fin he encontrado un remedio para aplicar mis penas. Tengo un radar para buscar solteros. Tú no eres soltero, Rafa. También si me meto en aprietos tengo el número de los bomberos. Yo lo que quiero es portarme muy mal y gozar en los brazos de Iván. ¡Au! Sigilosa al pasar. Vamos para arriba, Iván. Era. ¡Au! ¡Au! Sexy Iván, como en la isla de las tentaciones. ¡Au! Sigilosa al pasar. Sigilosa al pasar. Esta loba es especial. Mírala, qué buena está. ¡Au! ¡Au! Sí, sí. ¡Au! Sigilosa al pasar. Sigilosa al pasar. Iván es especial, Marcos, mira. Cosa, para enseñarles el apelo, lo que se pierde. ¡Au! Pero Iván, mueve más. ¡Au! Así, para arriba, para abajo. Así, para arriba, para abajo. Dilo. ¡Au! Fuertes aplausos para Iván y para Rafa. Rafa, ahora sube ti. Bo, qué aburrido, Pacheco, subes ti. ¿Qué? E Miguel marchou. Pero, ¿qué? Non que non quería. Andrea, flipaches. Que guapa estou. Sigilosa. Que sí, Yoya, que non pasa nada. Que non. A ver. Onde está Miguel e Demetrio? Bueno, cando vais encanto. Son loga. Fin, estás flipando. Pa o ano contrátame que sea pa unha canción nos feroces, xe ou non? Para cantarlle ao meu Pedro. Pedro Almodóvar. Gracias, Fini. E agora vou dedicar unha canción. Bueno, vou falar primeiro co home máis sexy que está. Fuches mexar xa. É acojonante. Non digo por ti, corazón. Onte estaba cantando unha canción entrañable,
os afectados da Dana, outro que vai mexar, da Dana de Valencia, que era Mediterráneo, amiga María José Rodríguez Teso, estás escoitándome? Onte, mira, coas gaitas, estaba cantando e todo o mundo se levantaba para mexar. Tío, ves normal? Fini, tío, hola Leti, que mona. Hai que ver mexar. Bueno, pois agora, como iba dicindo, vou falar co home máis sexy, máis elegante, o mellor cámara que existe no mundo. Hola, Juan. Te acordas de mí? Son de Bueu. Señora, vaise perder... Bueno, vostede vai a mexer, que eu vaise perder. Vou baixar por aquí. Entón, eu voulle dedicar unhas palabras, vou decir o que eu faría. Pablo, estás preparado, verdad? Cando eu o diga, xa sabes cal vai, verdad? O que eu lle faría o meu ben querido cámara. Manu, un aplauso para él. Outro para Ramón. Outro para Marijose. Outro para David, que está aí dentro. E outro para Paco, que está aí abaixo, do canal Rías Baixas. Fortes aplausos. E Manu, Rafa, mira, ti sabes o que eu lle faría a Manu e a Pedro Sánchez. Veña, Pablo, cando queiras, todo o mundo arriba. Veña, Pablo, arriba, o que eu faría con Manu. Non, esa non, é a seguinte. O que faría con Manu, loco. Mía, arriba. Iván, tamén a ti. Loco. Mía. Aí está, mira, cosa. Loco. Mía. Ay, que guapo, verdad? Ti estás flipando. Chica, ti de onde eres? Do Grove? De onde? De Pontevedra. Estás flipando conmigo. Bueno, xa me coño. Quero mandar, xa está, mentras baixo, Fran, excuñado. É como en Madrid, estoy como en Madrid, atópate aos ex por la rúa. Quérote, Fran. Bueno, mentras subo para arriba, voulle mandar un saúdo ás chicas do Bar Desigual, as máis guapas do mundo, sobre todo a miña irmán Chusiña, a Belén, a Anastasia, a Alejandra, con todo o meu cariño. Así que agora, estade preparados? Onde estades? Pacheco, estás preparado para despois? A tropa de Moncha Caralla, fortes aplausos! Así no hai quen compre, así non, así non. No can todos os días son así, ainda non sube la verja e xa están aí. Somos pupilos cos ofertas na man, niña dese pollo ponme cuarto e mitad. Así no hai quen compre, así non, así non. Así no hai quen compre, así non, así non. Peor que cando había pandemia, non hai agua, non hai leite, non hai pan. Mari Carmen andas algo estresada, non aguanto as colas que hai. Hoxe temos en oferta retranca, mofa, sorna e moito humor. Calidades de primeira. Ven a comprar o super das Monchas, ven comprar, ven comprar. Vendemos sonrisa, festa, alegría en carnaval, carnaval. Ven a comprar o super das Monchas, ven a comprar o super das Monchas, ven a comprar o super das Monchas. Wow.
En las parroquias Miguel Lores, en limpieza a forrar, en asfalto a forrar, en pintura pasas eras, él también está a forrar, en reformas a forrar, dentro sala hay que aforrar, Pontevedra abandonada pero paja desigual. Mari Carmen, temos xa varito día, acaba de baixar na Alameda, está a precio rebaixado. Pa rebaixa a de Miguel Lores que renuncia ao sueldo pa cobrar pensión. Se fora un ano contributiva por aquí arriba había jubilación. E pa pensión a que hora te lo usan, de presidente elegir o no ve. Se o fútbol non se ve nas aleas, dúas parabólicas xa as leva e o Pontevedra na Copa do Rei puxo a toda a afición en pie. Igual co equipo dos nosos abuelos hubo que roer o Pabelo perder e o Pontevedra na Copa do Rei puxo a toda a afición en pie. Igual co equipo dos nosos abuelos hubo que roer o Pabelo perder. Boas noites. Noides creer, salimos a comprar o súper un momentiño aí, son tan nosas caixeiras de confianza e viñeron a final de Pontevedra. Ai, estamos que non creemos. Somos a tropa de Moncha Caralla, un grupo de 40 mulleres que aquí está representado por 20, perdón, por 19. Nada, esperemos que o disfrutedes tanto como disfrutamos nós. Moitas gracias, que teñades moi boa noite. Informamos aos nosos señores clientes. Na sección do marisco temos centolas de ouro. Levaron premio, pero están de oferta porque non son da ría. Déixame mirar a lista que non se me olvide nada. Teño que coller yogures, pero solo hai marcas raras. Pasa como no marisco, músicos de marca blanca. Os conciertos vai a chasco, solo con os dios da casa. Que follón coa carpa da cafetería. A música escoitábase hasta en Jaravilla. A xente queixouse pero cotovelo fixo oídos xordos como fai nos trenos. De sorpresa al mediodía, alegría. Esa artista menuda categoría. Os turistas quedaron con mala cara. En vez de café trajaron salchipapa. A la la ya la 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 la. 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 E a festa xa empezaba, o do bar todo disposto, pero chamando un tamiento, ese cheque non ten fondos. Neste súper non se fía, non é como nesa carpa. Deixa compra aquí Carmela, vai buscar cartos a casa. Ai, a la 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 paja Carmela. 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 Carmiña Carmela. Carmiña Carmela. Carmiña Carmela. Paja Carmela.
tantos anos que en cada barrio había unha taberna, tiendas pequenas cheas de historia e moita solera. En Pontevedra o único que hai son furgonetas, fechan negocios e nadie lle pon solución. Botamos en falta onde había vida naqueles comercios, ahora Ponce alquila, xa non queda xente, todos son pantallas. Si esto no arreglamos, vai nos quedar un pueblo fantasma. A unión do pueblo que pouco tempo durou xuntiña, xa están de novo dun lado Grove, do outro Anduriña. O máis importante está de atentos e o xogo limpo, e que o respeto sexa o deporte da afición. Deixa de arrencillas a porta da cancha, fútbol, baloncesto, tenis ou petanca, de sempre o deporte é unha diversión. Ese rato, amigos, que non o joda ningún mamón. Ese rato, amigos, que non o joda ningún mamón. Pero nadie me fai caso. Xuntos viños, que fracaso. Tintos blancos e mencías. Ningún me fai compañía e eu sigo aquí esperando, mentras ligan cuado lado. Polo micro berra unha empleada, esas piñas son pa facer brasas. Vaya confusión, como a do Borbón, era rei ou non de España, o de que era rei sabíamolo ben, menos a muller coitada, rei e abede. Este Juan Carlos que vivo nun vividor, digo playboy don Juan, e a vergonza dos Borbóns, sempre en follóns e corrupcións. Borbóns, menuda pata de ladróns. Ahora vamos con un tema hiperimportante, o que temos hai que coidalo, como fixeron os nosos abuelos, porque se seguimos así vamos a quedar sen nada, non vamos a ter donde disfrutar, donde facer nada, nin puestos de traballo, nin lecer, nin nada. Así que espero que vos guste este tema. Esa dana arrasou sen deixar esperanza, e os que mandan botaron máis barro na lama. Outra vez foi a xente a que puxo a súa alma, e a que hoxe mañan e sempre nos eje nos salva. Si algún día as mentiras afojan a ría, culpa o poder do diñeiro e a súa tiranía. Lembra que esas playas limpas que hoxe pisas, temos
moita valentía. Altri non será, altri aquí non, altri non será, verrade con nos, verrade con nos, verrade con nos, altri non será, altri aquí non, altri non será, altri aquí non, altri non será, verrade con nos, verrade con nos, verrade con nos, altri non será, altri aquí non, para cando xa non esté. Xa non esté. Para cando xa non estén os que agora nos gobernan, os que nos roban os montes, os que secan as ribeiras. Para cando xa non estén os que odian e amenazan, que queren vender Europa e queimar a democracia. Para cando xa non estén os que arrasan vida a terra, que se lucran co turismo e que fan cartos coa guerra. Para cando xa non estén todos os que nos fan trampas, xa non teremos máis medo de bandeiras nin de patrias. Xa non teremos máis medo de bandeiras nin de patrias. Xa non teremos máis medo de bandeiras nin de patrias. Sintes que xa non hai esperanza, lembra que os nosos abuelos xa plantaron cara. Toca volver a loitar desde o fondo da alma, pa que hoxe, mañan e sempre vivamos en calma. Enhorabuena. ¿Por qué? Por los premios Feros de Pontevedra. ¿Qué dis? Mari Carmen. ¿Premios qué? Non te enteras. De que? Tiña que darche o premio a máis peliculera. Ti xa o sabes, na caixa pa pajar, ti sempre queres colarte, non levas nada, resulta que despois levas a sexta carjada. Super sempre hai mellor descuento. Vai, ponte guapa pa alfombra roja, que co cuento que tes vai te fichar Almodóvar. Mari Carmen, Mari Carmen, Mari Carmen.
ver, Mari Carmen, que vamos fechar. Ponte xa na cola que tes que pagar. Pasa tú a compra, bolsa vas querer. No que son moi caras, collín pa traer. Relájate, rapaciña, non me veñas a apurar, que aínda son menos cuarto e xa queredes fechar. Levo bacalao pa facer en Pepitoria, levo bacalao que xa o teño que poñer a desalar. Bacalao, bacalao, os aceite, patacas, cebolas, tortilla. Qué bonito, qué bonito, qué bien todos se meten y saben. Vamos a hacer que haya hora de marcha, mañana hay reparto entre bar y bar. No superdas, muchas trabajamos, ven, abrimos domingos festivos también. Como bicho, la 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 la, volvemos po ano noutro carnaval. La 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 la, volvemos po ano noutro carnaval. ¡Hasta luego, Mari Carmen! Gracias. Fortes aplausos para a tropa de Moncha Caralla. Máis aplausos. Mais, non escoito. E agora, que sí que xa chegou Miguel. Chegou Miguel. Mira, Miguel, aténdeme. Sei que estiveches con Pedro, o meu Pedro, o sea, Sánchez non, Pedro Almodóvar. Fixeches unha foto con el, non me avisaches. Claro. Que? Claro, non estabas porque a min non me invitou ninguén. É por eso. Sí ou non? Sí, ti ríete, Joya, que ti tampouco me invitaches. Aquí todos se ríen, verdad, Demetrio? Demetrio único guai, Sí, Demetrio xa me dixo que vou estar nos Feroz pa o ano. Mira, na alfombra roja, mira, Miguel. Como poso, Así que, xa que non me invitaron a estar con Pedro e a cantarlle unha canción, agora, con todo o meu cariño, se pa ano o vedes aquí nos Feroz, tendes que dicirlle que María Carrera, a presentadora do Entroido de Pontevedra, dende que ten uso de razón, sempre quixo ser Chica Almodóvar. Cando queiras, Pablo. Yo quiero ser una chica Almodóvar, como la Maura, como Victoria Abril, un poco lista, un poquitín boba, ir con Marisa en una limusina. Yo quiero ser una chica Almodóvar, como Vivi, como Miguel e você. Pasar de todo y no pasar de moda, bailar contigo el último cuplé y no dejar de viajar del invierno al verano, de Madrid a New York.
del abrazo al olvido, dejarte entre tinieblas escuchando un ruido de tacones lejanos, encontrar la salida de este gris laberinto, sin pasión ni pecado, ni locura, ni incesto, tener en cada puerto un amante distinto, no gritar que he hecho yo para merecer esto. Yo quiero ser una chica Almodóvar, como Pepi, como Lucy, como Bond, venderle al garbo mis secretos de alcoba, ponerme luto por un matador. Yo quiero ser una chica Almodóvar, que a su chico le suplique: átame, no daré el alma sino a quien me la roba. Desayunar en Tiffany's con él y no permitir que me coman el coco esas chungas movidas de croatas y serbios, ir por la vida al borde de un ataque de nervios, con faldas y a lo loco, encontrar la salida de este gris laberinto, sin pasión ni pecado, ni locura, ni incesto, tener en cada puerto un amante distinto, no gritar que he hecho yo para merecer esto. Como Patti difusa, escribir mis memorias, apuntarme a cualquier clase de bombardeo, no tener otra fe que la piel, ni más ley que la ley del deseo, encontrar la salida de este gris laberinto, sin pasión ni pecado, ni locura, ni incesto, tener en cada puerto un amante distinto, no gritar que he hecho yo para merecer esto, encontrar la salida de este gris laberinto, sin pasión ni pecado, ni locura, ni incesto, tener en cada puerto un amante distinto, no gritar que he hecho yo para merecer esto. Yo quiero ser o premio feroz é para María Carrera. Fortes aplausos. Iván, cala. Esperade, xa están. Ainda non. Rafa, ven. Ven, non vas bailar, Joya, ven. Claro, tes que darme o feroz. Miguel, ti non, que ti estás mal, non. Queres darme o feroz? Va, entón ven, Miguel. Joya, unha chica, non aquí. Non, claro, igualitario, a ver. Pero o feroz, ti tes o feroz aquí, que eres pais os alcalde. Ese tamén, ese mellor, sí. A ver, eu vou estar sentada. Pero a ver, sí. Sí, pero a ver, unha camiseta que vou máis guapa.
Eu estou, Demetrio, vouche abrazarme a ti, pero non te preocupes, porque non. No, sí, pero tendes que dicir o premio Feroz a mellor actriz protagonista. Revelación, é verdad, porque... Sí. Bueno, Rafa, cuidado, que eu en Madrid estou... Mira outro, o Rafa, estou... Ti non sabes o que fago en Madrid, entón está calado. Estou triunfando en Madrid e en Barcelona, en Donosti. Sí, ti estás flipando. Veña, rápido, que si non... A ver, como era? Así. A ver, que decimos? Mellor actriz, revelación. O premio. Bueno, para todos ustedes, o xurado decideu que a mellor actriz revelación era María Carrera. A ver, os dous, aí. Chora un pouquiño, a ver. Aí. Grazas! Quero dedicar este premio Feroz 2026 ao meu ben querido alcalde Miguel Anxo Fernández Lores, a Joya, que mo deu, a Rafa, a Marcos, a Demetrio, sobre todo, ao meu querido Rei Urco, a Pilar, a Chiqui, a José Luis Turucua, a Osvaldo, a Iván e a miña nai, a meu amiga Fili, a María José, a Juanjo, Esperón, a Loli, a Susana, a Maite, a todos os meus, a miña irmá, a meu irmán, a meu cuñado, a meu excuñado Fran tamén. Que tal, a familia así? Grazas con todo o meu corazón. Conseguino, Miguel. E grazas a Pedro Almodóvar por confiar en min. Quérote, Pedro. Grazas. Marcos, flipaches, amigo. Teño dous en vez de uno. Mellor artista de revelación, mellor actriz protagonista, Demetrio. Iván, non me diches o Feroz. Estabas de cotilleo con Osvaldo. Estábame entrevistando para o programa en directo da SER, pero ti non sincronizamos aí o guión. Claro. Primeiro estabas no backstage. Eu aviseite, mira que me van a dar un premio Feroz. Él estaba co godello. Sí. Aí non teño tempo. Gustavo, estou portada mañán, non? No Faro, Andrea. Andrea, tamén quero dedicarlle o premio Feroz. E por suposto, por favor, que saian o escenario polo telón, pola cortina, iba a decir, oi, churco. José Pacheco, fortes aplausos aos mellores actores secundarios do mundo. Grazas, moitas grazas. Que emoción, verdad, Iván? Ai, que? A mellor actriz protagonista é revelación, que dous en un, como no día. Tamén, é verdad. Joya, ti vas mandar todo a Pedro para os Goya tamén, porque vou ir os Feroces Goya, Miguel. Que? Ai, sí, pobre, é verdad, Miguel tamén. É o meu chico, Miguel, es que ricasco, olvidábaseme, do Vasco. Claro, pobriño. Es que ricasco, besar cada bat. Maite Saitut. Estás flipando, Demetrio. Sou polígrota. Pilar é poliamorosa, eu sou polígrota. Por cento, hablando de poligridades. Ángel, tesme que contratar para apoio tamén. Claro, que listas son. Ai, xa miro. Vou dedicar unha canción, hablando de policlolitades, a miña ben querida Mary, así a capela, con todos os meus ovarios, que ven da Badalona, un lugar espectacular. Fortes aplausos para Mary, que me ven a ver sempre en Barcelona, na Feria do Libro de San Jordi, así que le voy a dedicar unha canción, con todo o meu cariño para ti. Bueno, para Ruth tamén. Paraulas d'amor, sencillas i tendres, non sabíem més, tenien 15 anys, no havien tingut massa temps per aprendre. Tots just despertaven dels sons dels infants.
en teníem prou en 3 frases fetes que havien après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis i poetes. No en sabien més, tenien 15 anys. T'estimo, Mary. Quérote, Ruth. Perfecto. Grazas, creo que xa teño que ir, non? José. Ángel, quedamos en eso. Mañá vou polo concello. Bueno, mañá non. Que despois pola noite teño parodias. No, te. Que? Porque o fume xa está protestando. Esta Pilar é un culo inquieto. O fume ten que ser así, porque agora vou presentar... Opa! Que casi non vou aos premios Feroz do 2026. Que susto, Miguel. Porque agora teño que... Perdonad un momentiño, tedes que disculpar, perdona María, que vamos a empezar, somos os do Valdoler, pero veo o meu cuñado Champanacona quixo facer un churrasco cunhas sachas de eucalipto verde e está montando unha fumada aquí que nin San Pedro vende. Oye, por cierto, María, vouche decir unha cousa, ao lonxe eres guapísima, pero tes un cerca que, cuidado, Bueno, vou a ver se enteamos o lume, que queríamos un churrasquiño para cenar porque os pinchos non chegan a nada. Eso que non estaba por aquí Manolito guapo, que se non papa todo. Veña, preséntanos aí que xa vamos, É verdade, iso de Manolito. Ben, con todo o meu cariño, entón tamén vou presentar os meus ben queridos Valdolérez. Fortes aplausos! Moi boas noites aos que estades no pazo, nas vosas casas e tamén ao xurado. Xa me presento, estades preparados. Eu son Fernando, son o voso cuñado. Se vais un coche, onde ten máis cabalos. Se vas a Roma, eu vivi co romanos. Se tes boviño, o meu é un viñazo. Ti faime caso, eu son o teu cuñado. Eu volvo cando ti vas, non sei pero ti verás. Vete hoxe comigo, non perdas detalle, mira ben o que faz. Eu volvo cando ti vas, non sei pero ti verás. Vete hoxe comigo, non perdas detalle, mira ben o que faz. Meu cuñado non se entera e non ten ni puta idea do que queda, sempre faime caso a mí. Se queres marisco eu consigo máis barato porque teño un amigo en Marín. Agora sí, dime canto é o que queres pedir. Xa me encargo de collelo, non te preocupes do precio polo mismo. 3 centolas para mí, para mí, para mí, para mí. 3 centolillas para mí, ai, 3 centolillas para mí. E agora vou explicar como debes ti pelar langostinos. Porque dame xenio verde, co tenedor e cuchillo. Agárralo polo medio, pero faino con delicadeza. Porque a continuación, arrancamos a cabeza. Se son frescos, chupa, congelados, tamén. Aquí non se tira nada, mira esa cabeza, aproveita ben. Agora ven o importante, presta atención, mira como é. Sacámoslle ben as patas, quitámoslle toda a piel. E baste coller perdido con todo o raldo rojo que ten. Nada máis levarás o cheiro, ata a semana que ven. Servilletas perfumadas, ti non as gastes, deixas estar. Vai jalando no bolsillo que en outro sitio as vas usar. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, sei o que digo. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, sei o que digo.
é mellor que o teu, é máis caro e máis moderno. Mira o meu coche que ten máis cabalos, todo o que ti teñas vos seguro superalo. Mira que reloxo máis bonito teño, é mellor que o teu, é máis caro e máis moderno. Mira o meu coche que ten máis cabalos, todo o que ti teñas vos seguro superalo. Brasa, churrasco, pastillas, carbón, dalle lume, abanica, abre un viño campeón. Se pasa brasa para un churrasco, usa pastillas, e máis carbón, dalle lume, ti abanica, ábreme un viño, que campeón. Primero pon la carne por los huesos. Pon la carne por los huesos. Aviva que se echa paja brasa. Dai que se echa paja brasa. Os chorizos teñen que estar máis tempo. Ai, teñen que estar máis tempo. A próxima pajoa na miña casa. Miña casa non hai que limpiar e recoller todo, non. Bueno, esto acabouse. Chegou un límite. Non sei se viste outro día nas distintas redes sociales que teño, que son unhas poucas, compartí un vídeo que fixe no mesmo momento e no mesmo instante, facendo unhas brasas para 2 tiras de churrasco que collín. E foiseme das mans que incluso queimei unha muñeca. Non dixo máis, a partir de agora non se van facer máis churrascadas na miña casa. O que queira unha churrascada, vou falar claro, o que queira unha churrascada que vaya ao bar tiki-tiki miau miau de Riterí, que teñen 2 camareras guapísimas. Eu onte fumo chocos e pesquei un así. Non yo decir a nadie, pero era así, así. E hoxe o meu cuñado, cando veña por aquí, díjolle que o choco era así, así, así. O peixe de Canarias era así, así. Na tele nos dixeron que era así, así, así. E tantas outras cousas que non deixan de mentir, como nos manipulan a ti, a ti, a mí. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, eu sei o que digo. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso. Ti faime caso. Eu sei o que digo. Boas noites, Pontevedra. Buenas noches, Pontevedra, por si hubiera cualquiera persona de fuera de Galicia o de La Coruña que non entendiera el gallego. Son Fernando, son o vosso cuñado, xa me conocedes todo, non? Todos tedes na familia alguén así como a min, que todo lo sabe, todo lo entiende. Seguramente está sentado con vos e o vosso lado. Mirade, faime favor, mirade así para a izquierda, a ver se está Fernando como non está. Mirade o ojo para a dereita, a ver se... Tampouco veo, pois se non está nin a esquerda nin a dereita, sinto dicirvos que o cuñado sodes vos. É así, as matemáticas non fallan. Pero non pasa nada, o cuñado, ser cuñado é unha cousa bonita, porque o cuñado sabe de todo, nós sabemos de todo, de todísimo. Por exemplamente, nós sabemos de todas as fiestas gastronómicas populares, onde hai verbena, onde hai fiesta, onde hai pulpo, churrasco, carneiro, aspeto, cabrito, cocido, filló, orella, de todo, hasta vomitar, hai de todo. As fiestas gastronómicas sabémoslas todas, mirades esas fiestas eu en Galicia, que a min chamanme de todos os programas da televisión de Galicia para preguntarme polas festas, porque hubo de todas. Eu en todos os programas de festas que hubo en Galicia, eu estuve en todos. Estuve no Luar, estuve no Supermarte, estuve no Bamboleo, estuve no Vallatroula, menos na última festa a que fun,
que acabei salindo no telexornal. Escoitade, agora saberedes por qué. Con la garganta chea de area. Pero que faz, champanacona? Aí van 100 euros de multa, que agora non se pode cuspir no chan, nin mexar pola calle, nin nada. Ainda encima, está aí moldes do equipo J, como te vexas, xa che fai a receta enseguida. Ala en julio na rapa das bestas, entrei no curro porque son maestro aloitador. Eu daba berros, batía as palmas e algunha besta daballe nas cachas, pero carallo, ali dentro había moito follo. E todo o mundo berraba nas gradas: vamos Fernando, entra na manada. Cerrei os ollos, boteime ali dentro e acabei no hospital. Foi unha potra salvaje, meteume un viaxe que dei sen sentido. Agora teño un drenaje debaixo do traxe, deixoume perdido. Para as persoas normales, aquelo non vale, xa o teño aprendido. Foi unha potra salvaje que case me abate, teño merecido. ¡Potra! ¡Me reventó por dentro, Potra! ¡Montoya, por favor! ¡Que estamos en directo, negro! ¡Fuera! ¡Vuelve! E todo o mundo velaba nas gradas: vamos Fernando, entra na manada. Cerrei os ollos, boteime ali dentro, acabei no hospital. Foi unha potra salvaje, meteume un viaxe que dei sen sentido. Agora teño un drenaje debaixo do traxe, deixoume perdido. Para as persoas normales, aquelo non vale, xa o teño aprendido. Foi unha potra salvaje que case me abate, teño merecido. Foi unha potra salvaje. Xa vos dijo eu que para ser cuñado hai que estar enterado de todo, de todas as cousas que pasan da actualidade do mundo, internacional, de España, de Galicia, daqui da Pontevedra, por exemplamente. Seguramente escoitaste que o outro día avistaron un gabalí paseando pola Alameda a altas horas de la madrugada. Pois eu como cuñado, eu sei que iso é mentira. Ese era Lores vigilando que non se fixera botellón na Alameda, reconocímolo pola cabeza. Xa o sei. Figádevos se sei cousas eu como cuñado que o ChatGPT pregunta máis cousas a min. É certo que para gobernar un concello fai falta moita cabeza, A cabeza de Milores foi sempre un tema moi recurrido aquí nas murgas. Para que descanse un pouco, Demetrio falou da túa. Agora eres máis visible, che favorece a concellería. Ata parece simpático e fai uns anos que non diría. Fai falta moita cabeza, sobre todo en cultura. Se falamos de cabeza, Lores che gana en envergadura. Nin o Google, nin a Biblia, nin os que estades aquí te declara unha cosa, ninguén sabe máis que a mí. Por moito que evolucione a inteligencia artificial, o teu cuñado Fernando, ese é o que sabe máis. Agora vamos falar dunha prima do Loro Rabachol, a cacatúa Yolanda Díaz. Co tema do patriarcado estou indignado e ao mesmo tempo comprometido. Veña, pome outro viño. O último
mesmo en igualdade que nos soltou a Yolanda Díaz. Iso non hai que no traje nin borracho de 40 días. Meteuse tamén no fútbol, non lle gusta o de Pichichi, e a que marque máis goles agora vai de chamar mi chichi. Nin o Google, nin a Biblia, nin os que estades aquí te declara unha cousa, ninguén sabe máis que a mí. Por moito que evoluciona a inteligencia artificial, o teu cuñado Fernando, ese é o que sabe máis. De arriba, Pontevedra. O teu cuñado Fernando, ese é o que sabe máis. Pero como non Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas diso, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. Como non van facer botellón se lle cerran as discotecas? Sempre hubo diferencias, política de merda, o que vale Sanxenxo non vale en Pontevedra. Xogades coas familias, coa vida e co traballo. Aos deportos de Galicia e de rascar o carallo. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas diso, que está fatal, xa como eu a ti se pode sentar mal. Cuidado cos ofendiditos que se vai molestar a xente se decimos palabrotas, Hai que ter cuidadiño, medir o que se canta, todo o mundo se ofende, non se pode decir nada. Aviso para as murgas que van cantar aquí. Co mínimo que digas penalti por Real Madrid. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas diso, que está fatal, xa como eu a ti se pode sentar mal. Dixo Calleja que a A57 viese desde o espacio. Quedou ben bonita a nova carretera, vai chea de rotondas, debía haber oferta. Tardaron 12 anos en esa pouca merda. Duras máis en un foguete que o que leva a recorrela. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas diso, que está fatal, xa como eu a ti se pode sentar mal. Por que, porque este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas diso, que está fatal, xa como eu a ti se pode sentar mal. É claro. Houve moitísima xente desde que tuvemos aquí o lunes na semifinal. Tuvemos moitísimas notificacións de xente que quería aprender a ser cuñado. É verdad, porque se vive moi ben, porque sabes de todo, rellenan chovazos gratis, como está furado, pois dille, non coma deso, que xo como eu, non te preocupes. Hai moita xente que quere aprender a ser cuñado. Pois aquí vos vamos a dar a primeira lección. O cuñado ten que saber de todo. E o que non sabe, invéntao. É que ayer dijo, se me preguntan, home claro, xo sei, home claro. É que ayer dijo, se me preguntan, e logo non xo vou saber. O de chinchos, moitos veñen en coche ou en tren. Eles dinche, que fresquito, es que aquí no hace más que llover. Queren pulpo e centolas e non fan máis que regatear. Anda, vaite correndo pra baixo, saca o coche que hai preamar la gran. É que lle dijo, se me preguntan, home claro, xo sei, home claro. É que lle dijo, se me preguntan, e logo non xo vou saber. A última moda en decembro é comprar un muñeco que se porta mal. Que fai trastada na casa, me cago na cona, vale un dineral. Deixa a cociña perdida, desordena todo a roupa polo chan. Me
deixa por fora da nada e gastache todo o papel de cajar. Vamos a ver, eu falei coa miña esposa e lle dixen, mira Moncha, o elfo fai o mesmiño camín. E que lle dijo se me pregunta, home claro, xa sei, home claro. E que lle dijo se me preguntan, e logo non xo vou saber. Oxe chegoume aquí un aviso, teño un mensaje da tutora do meu fillo. A ver que quere, está flipada, porque os maestros xa non valen para nada. Señor Fernando, dime de conta, correxindo os deberes que van pra casa. É que seu fillo ten algo mental, a súa cabeza non dá para máis. Os deberes fixenos eu, tacalao, tacalao, foi por axudalo, tacalao, tacalao. Os deberes fixenos eu, tacalao, tacalao, foi por axudalo, tacalao, tacalao. E que lle dijo se me pregunta, home claro, xa sei, home claro. E que lle dijo se me pregunta, e logo non xo vou saber. Eu sempre xo dixen, este non vai parar, el vai trepando deixando todo atrás. Oh no, onde vai chegar Louzán? Nin os xuíces, fiscales, abogados e máis, ese non poden acabar con Louzán. Oh no, onde vai chegar Louzán? Este acaba na Moncloa, non hai que lle tus agora, pero Louzán sempre quere máis. Trump vai fichar a Louzán, que quere proxectar uns campos de fútbol alá no Canadá. A onde va Louzán, afeita o pelo e acepta o xa. Por eso Trump vai fichar a Louzán, que quere proxectar uns campos de fútbol alá no Canadá. A onde va Louzán, afeita o pelo e acepta o xa. E que lle dijo se me pregunta, home claro, xa sei, home claro. E que lle dijo se me pregunta, que logo non xo vou saber. Cando marcho pra casa de noite, vou andando, nunca collo coche. Un pasiño quedou para diante, tres pasiños quedou para atrás. E un pasiño quedou para diante, tres pasiños quedou para atrás. Un pasiño quedou para diante, tres pasiños quedou para atrás. É mellor quedarse no bar. Eo, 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 ah. Eo, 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 ah. Eo, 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 ah. Eo, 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 ah. Bueno, vos, xa que estades aprendendo a ser cuñado, vou facer un examen. Enteraste vos, non, de que cerrou Massimo Tutti? Cerrou Massimo Tutti e hai xente jodida en Pontevedra, Hai xente moi jodida, xente que reservou sitio para vir hoxe e non veu. Esa xente revirada, carallo. Xente que lle gusta vestir bien. Sarandeses, por exemplo, viste bien, por exemplo, un home que viste bien agora está jodido. Hai moita xente en Pontevedra que vai ter que ir ao Marinaleda ali comprar agora. Eu, por exemplo, mando a miña Moncha, mando a comprar á feira, ca bolsa do Massimo Tutti e trae má roupa do mercadillo, pero na bolsa do Massimo Tutti, non? Por certo, a miña Moncha vou vola presentar e mirade, traio aquí unha foto tamaño carné. Tamaño carné. Tamaño, mirade por aquí. É guapa ou non é guapa? Está meu cuñado aquí tamén cantando, imítanse. É o irmán por parte de pai. Guapísima. Quero, Moncha. Hai xente jodida, pero eu teño suerte que Moncha ou me compra a roupa no mercadillo
ou unha compra en Calvin Klein. Mirad aquí, Calvin Klein. Que vas vestir ti de Calvin Klein? Con ese corpo de Burger King? Pois tamén é verdad. Camisa ben planchada, a jorra colocada, a riñonera nova e os zapatos son de Prada. Para un dandy na cara, se botas máis non falla, colocas o paquete de forma disimulada. Andas pola calle cun pasiño moi lento, e todas se giran vendo os mesmos movimentos. Ven unha rapaza me señala co dedo, entón e cando salgo correndo, porque esta merda de brajeta non abrocha e quedou atrancada. Por moito que eu intento non sube, agora queda baixada. E pillei coa cremallera a morocha, agora está algo morada. Esto non ten boa pinta, me palpita e vou ter que ir a parda. Vámonos, Rogo. Se con sorte non se me enganchan los huevos, esto non ten traza, y es que non destraba, me cajona con a teña cholla encallada, porque esta merda de brajeta non abrocha e quedou atrancada. Por moito que eu intento non sube, agora queda baixada. E trille coa cremallera a morocha, agora está algo morada. Esto non ten boa pinta, me palpita e vou ter que ir a parda. Lento, ou non facer lento, a ver se con sorte non se me enganchan los huevos. Esto non ten traza, e que non destraba, boto 3 en 1. Cajón viola, esto non falla. Bueno, antes de despedirnos, queríamos presentar a un amigo que trouxen este ano para Murga. É un chaval que eu conocín facendo a mili en Rota, en Cádiz. Ali estábamos, o chaval é norteamericano, pero é que eu falo inglés prácticamente son bolilingüe dese. Aprendín inglés en Canfor, estiven ali 2 anos estudiando e son prácticamente polilingüe de inglés bueno, o chaval dixen eu, vente para Murga, porque ele consúltame todo. Ele agora está metido nunha especie de asociación cultural alá en Estados Unidos ou de veciños, deronlle un cargo ahora, me parece, de presidente. Eu consúltame todo, ele pregúntame, Fernando, como fago isto? Fernando, tal, eu digo, cierra todo. Cierra o país inteiro e tira a chave pola ventana, me cago. Así que vamos a chamar Donald Trump, un aplauso para el que está aquí con nosotros. Que volve Donald Trump e agora ven con medalla. Ela non lle fai caso, todo para Fernalia. Nin con este merengue, esta muller non baila. E América primeiro, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump. Os anos van pasando, ainda está máis amarillo. Os anos van pasando, ainda está máis amarillo. O que non se lle quita é a cara de cochino, e a rabia que lle colle a todos os latinos. América primeiro, Donald Trump, Donald Trump. Vai cajar, valore. Con moitos millonarios ti te queres xuntar, pero ros todo mundo a ti che dan igual. Ese puto saludo do merda de Elon Musk. América primeiro, Donald Trump, Donald Trump. Vai cajar.
ti Groenlandia y o canal de Panamá. Queres pa ti Groenlandia y o canal de Panamá. Pero mandan ubicalos e non sabes onde están. Pero mandan ubicalos e non sabes onde están. O Golfo dos Mexicanos de nombre queres cambiar. O Golfo dos Mexicanos de nome queres cambiar. Ben seguro que esa idea foi consello de Abascal. Ben seguro que esa idea foi consello de Abascal. Cando miras a Melania, a ela te queres votar. Se te botas para adiante, ela se bota para atrás. Tapa os ollos co sombreiro, non te queren nin mirar. Tapa os ollos co sombreiro, non te queren nin mirar. Agora vai falar, para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que o que di. Agora vai falar, para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que o que di. Hello to everybody. I'm here to say to you, don't worry, be happy. Galician people are the best. Pulpo, cocido, lacón con grelos, Titernay, home, claro, yo sei. Disparo, esquivo, me agacho, me dieron. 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 E agora vai falar, para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que o que di. Agora vai falar, para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que o que di. Disparo, esquivo, me agacho, me dieron. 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 Bueno, señoras, señores, moi boas noites a todos e a todas. Excelentísimas autoridades do xurado, señor alcalde, señores concelleiros, público en xeral e en especial ese público que se quedou fora, que foi moito que non pudo entrar. Non hai para todos, non hai sitio para todos, pero se tedes algunha dúda sobre o que pasou aquí esta noite, preguntadelle ao vosso cuñado, Fernando. Home, claro. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas a comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, eu sei o que digo. Como dice? Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas a comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso. Ti faime caso. Ti faime caso. Eu sei o que digo. Barra. Aplausos para Valdolérez. Máis aplausos por aí, para os da Valdolérez. Máis aplausos para aquí, para os da Valdolérez. Máis aplausos para aquí. Quero tamén darlles gracias a todas as murgas que aínda que non estiveron na final. Xa dixen antes que o xurado o tivo dificilísimo. E como dicía Johnny antes, bueno, a pena que se quedou xente fora. Eso que as murgas funcionan
é que o Entroido de Pontevedra é o mellor do mundo despois de Río de Janeiro. Fortes aplausos! E agora, na miña última intervención, quero dedicarlle esta canción ao meu concelleiro favorito, o único, o verdadeiro, Demetrio Gómez Xunqueira. Para ti, con todo o meu cariño, cando queiras, Pablo. Aí vou. Demetrio, para ti. ¡Vamos! ¡Veña, Pontevedra, arriba! Son feliz, estou namorada e sento o vento que corre polas súas mans. Todo é distinto cando a mira Demetrio, nin eu comprendo. Será porque amo a Demetrio, canto o seu ritmo en pleno mes de xaneiro e primavera. Será porque amo a Demetrio, se estamos xuntos non sei nin onde estamos. A mí non me importa porque amo a Demetrio. Boa que boa veras, quero a Demetrio cantar. Boa que boa vere, ao mundo tolo de atarse. Canto, canto por él, por un amor que aparece, que nace, que crece dentro e fora de min. Boa que boa verás, quero a Demetrio cantar. Boa que boa veré, ao mundo tolo de atar. Se canto, canto por él, por un amor que aparece, que nace, que crece dentro e fora de min. Son feliz, estou namorada e sento o vento que corre polas súas mans. Todo é distinto cando a mira Demetrio, nin eu entendo. Será porque amo a Demetrio. Boa que boa verás, quero a Demetrio cantar. Boa que boa veré, ao mundo tolo de atar. Se canto, canto por él, por un amor que aparece, que nace, que crece dentro e fora de min. Ai, Demetrio, pero un momento, estou confundida como Dinio. Aquí, quen contrata nos feroz? Iván, Rafa, Demetrio, Miguel, Pilar, Bea. Bea, contratas ti? José, ti, sí. Pero eu, na ti non, que do Concello de Pollo. Pero eu estiven investigando, é unha tal María Guerra, que é a presidenta de Informadores Cinematográficos de España. Así que, María Guerra, vai por ti. Que pelotas son, Miguel. Vaya, espera. Voume subir que queda mellor. Arriba! Boa que boa veras, quero a María cantar. Boa que boa vere, ao mundo tolo de atar. Boa que boa veras, quero a María cantar. Boa que boa vere, ao mundo tolo de atar. Ai, María, acórdate de min para o ano, presentando os feroz na miña querida cidade. María, por ti e por Demetrio tamén. Quérote, te estimo, te amo. Que bonito, Gustouche, Demetrio? Porque o luns, resulta que o luns, Miguel, que Demetrio é tremendo, Con todas las muchachas soy tremendo. Pero marchou. Esta canción tiven que cantala, Iván. Marchou. Por que marchaste? Tiña que estar fora aí un minutito. Ah, é que Pilar dixome que tiña unha cita contigo, pero era mentira, ves? Listilla. A listilla, A listilla de Pilar. Pero eu quero aunque é políglota la esta. Nati! Vou facer... Mira! Que ti xa sabes que eu son pollense, que no diario de Pontevedra sempre din que son pollense. De Campelo, entonces me que contratar po ano, po verán. A que sí, José? Si queres pedir deferencias a José Sarandeses. Boa que boa vere, quero a José cantar. Boa que boa veras, ao mundo tolo de atar. Mira, Miguel, José Sarandeses vaime contratar. Cuidado, te pos nerviosa, moi nerviosa conmigo,
Mira, Miguel, vaime contratar 2 veces. En xullo e en agosto. Díxome antes, non vexistei. Mira, gracias polo catering. Este ano está, cuidado, Sí, sí. En serio, teño unha mesiña presentadora. É o que sobrou dos Feroz, non? Sí, gracias. Iván, xa estamos nas redes. Miguel, cala, que ben o fixeches. Mandoume Marcos o vídeo. Cando me diches o premio Feroz? Impresionante. Pareces mi madriña, un actor de Hollywood. Sí, Joia, ti tamén moi ben, pero cuidado con Anxo, con Miguel Anxo. Ti magnífica, E Demetrio dándome unha aperta, eso é maravilloso. Bueno, agora como teño que facer un tempo de carallo, Juan, porque... Entón, eso, teño que facer moitísimo tempo porque resulta que teñen que sacar todas as cousas, os do Valdo Lérez. Despois, metelas de equipo, Pero esta noite estáse facendo moi corto, Porque esta é a última. Entón, a última murga, entón. Cuidado que non vayamos a ter aquí hoxe... Un aplauso para Naza, que está aí aguantando como unha campiona dende o venres do pregón. Que está aí con Loliña, que vai nacer de un momento a outro. Naza corazón, querida. Pobriña, verdade, Eu creo, non sei por qué, Naza, mira, que eu creo que vai ser mañá. A túa cuñada pensa que hoxe, pero hoxe xa son... Non, pero como vai ser hoxe? Se son as 12 menos 10. Vai ser mañá. Sí, entón creo que vou gañar eu. Ai, Manu, vou posar para os Feroz. Mira que espalda, non teño nin aquí molletes, Como é esa pataki, a ver. Ben, entón agora vou ir para arriba. Onde está unha chica que se chama Lucía, que era, non sei se está por aquí, que é fisioterapeuta, e que eu whatsappeo no medio das murgas mentre me estou cambiando. É compañeira da miña prima Isabel. Está por aquí? Lucía? Non está. Polo mellor se quere esconder. Epa! Non chejos Feroz como María me chamo. Cuidado. Que tal están ustedes por aquí arriba? Que hoxe non subín nada, Hoxe está petao, ¿Cómo están las regatas en Renjenjo? Así. ¡Abarrotada! Pablo, ¿cómo estaba la plaza? ¡Abarrotada! ¿Y cuánta gente había? ¡Abarrotada! 22. Aquí me que 22. Manolo, outra vez o de Bueu está por aquí. Ai. Que? Sí, hoxe sí, porque hoxe va moi rápido a cousa, Entón non teño que improvisar tanto, entón non me dá tempo de subir aquí. Que? Home, sí, pero agora subín. Muller, que calor falla aquí, verdad? Jesús. Ai, que guapo estás, José, como sempre. Hoxe subiches máis para arriba. Pois como subas para baixo. Joia! Iván! Mira! Vou baixar. É que teño outra canción para o xefe, mentras. Mira! Señor, foi mexear xa? Non será o teu pai? Que riquiño, Pasa para diante. Estás fatal. A ver, baixo. É que como me din, manda saúdos, pero xa non me acordo da xente que teño que mandarlle saúdos, a verdade. Xa mandei a Pedro, que é un principal, a Pedro Almodóvar, que é o que me vai contratar. Andrea, onde vas correndo? A mirarte, que mona é. Gustavo, cada día estás máis guapo. Vouche mandar o vídeo de Miguel Anxo que vas flipar. Faino? Joia, ti tamén. Joia, tenda, mira. O domingo, cando estés con Pedro, tes que cantarlle. Pedro, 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 Pedro P, el mejor de toda Santa Fe. Pedro, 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 José, no te olvidaré. Teño que facer o pelota José, Nati, porque é aquí o que me contrata. E un pollo ti me vas contratar, a que sí? Aquí sí. Ai, que mona,
Poso, si mi má por pregón, ainda non me deron o feroz verdadeiro, tampouco te pases, que o pregón é un pregón, O feroz verdadeiro vamos dar para, non sei. Gustavo, poso. Mira, José Pacheco, Andrea, ven a posar, como os feroz. Tamén ves coger sei en vez de ir con un vestuario acorde pas murgas. Rafa, que tal o estás pasando? Sí. Sí, non bailaches, este ano non bailaches moito, Demetrio, ti sí, tienes Demetrio un encanto, Miguel é o mellor dos concelleiros. Sí, a que sí, é moi riqueño. Que? Que? Pero Miguel que é un pouco así, non? Revirado. Ademais, faime competencia coa cabeza, tamén. Di Miguel, que falle competencia, Demetrio coa cabeza. Bueno, un pouco sí é verdad, pero ti máis, Miguel? Pero a mí parecesme guapísimo, a mí non me importa a cabeza. Aquí sí, Urco, bueno, Urco é o máis guapo daqui de todos. Iván tamén é guapísimo. Bea está hoxe guapísima de princesa. Bea, estás guapísima, que sí. De Disney, de princesa Disney. Ah, de cisne, eu entendille Disney. Princesa cisne, o digo cisne, negro. Ti, Carmen, estás guapísima. Pilar, como sempre. Pilar na súa línea de poliempleada. Non me sale nunca. Poliamorosa, chiquiviñas, impresionante. Un aplauso para ela, que sempre ven disfrazada. Están todos os entroidos. Ela está aquí porque encanta o entroido. É José Luis Aboal, que é da Asociación Folclórica Turúcua. Que sí, Turocua. Ahora sí. Osvaldo en su línea, guapísimo. E, por suposto, o meu buen querido Kaki Viñas. Un aplauso para Kaki! Teño que seguir facendo... Porque estes son como Manolo Benito. Teñen que... Están aí... Que non, home, que agora este é o último. Despois xa damos os premios, Miguel. Vas a estar aquí, non? Que? Hasta as 2 da mañá. Que non, home, que este é o último é media hora. Rafa, ti aguantas, non é? Joia, ti tamén. Paloma, ti? Ai, o meu yogurín querido. Que riquiño é, verdad? Cada día está... O ano pasado acordaste que bailamos a lambada? Ai, que mono. Veña, unha foto, mira, ven. Un aplauso para Guillermo tamén. Que monísimo, é o yogurín. Veña, vamos a posar. Como nos feroz? E agora... Ángel, ti estás moi guapo, tamén vas me contratar, non para todo, para San Xoán, para Nadal, para todo. Eu no Nadal estou aquí tamén. E en verán, todo para todo, acórdate, que eu son pollense, Agora, por favor, un aplauso para os meus ben queridos José Pacheco, que son os protagonistas, os actores principais. Quero unha foto con eles. Gustavo, veña. Andrea tamén podía achegarse, veña. Andrea, ven, muller. Juan, ti tamén. Ven, que é o director do Pazo aquí. Veña, vamos, posar como se... Hai que ensayar para os feroz. Andrea, ti que? Marcos. Ven. Non, que non te vou cantar nada, ven pa aquí. Mira, ven, estaba comentando, xa non me acordo, que me van contratar varias actuacións aquí en Pontevedra. Senta. Ai, mira, collento o premio Feroz, Joia, teño no camerín. Vou para arriba un pouco máis. Señora, que está whatsappeando? Está fatal. Juan, e ti? Que tal? Que tal estás? Que? Estás feroz. Está bueno. Xa cantei, mamá, a canción de Sabina. Yo quiero ser unha chica Almodóvar. Aquí sí. Así. E agora, ai, mira, un do Celta. Eu funse un campeona promesa co Celta, sabías? De marcha atlética. Por eso subo e baixo todo o rato. Sí, son unha máquina. Bueno, sigamos cos agradecementos outra vez. Quero agradecer... Xa non sei que máis dicir. Quero agradecer os cámaras outra... Non, teño unha sorpresa. David, o cámara do canal Rías Baixas, que está aí detrás.
Mano, a que sí? Está de cumpleanos. Así que agora, todo o Pazo da Cultura de Pontevedra... Onde está? Está aí. David! Ven aquí. Que mono. Ven pa aquí. Ven, que nos graban, ven. Todo o Pazo de Cultura de Pontevedra ten que cantar o cumpleanos feliz. David. A ver. 1, 2, 3... Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos, David, cumpleaños feliz. Agora vouche cantar eu en galego. Parabéns pra você nesta data querida, moita felicidade, moitos anos de vida. Grazas, David, que cumpras moitos máis. Hai alguén máis de cumpleanos? Vale, pois agora voume poñer aí. Eu vou cantar para todo o mundo que está hoxe de cumpleanos, con todo o meu cariño, tipo Marilyn. Bueno, veña, entón, mentras subo, vou cantando para todos os que están de cumpleanos. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Alls, happy birthday to you. Ben, e agora chegou o momento de presentar a derradeira murga que vai actuar hoxe na final e que son... Fortes aplausos, o equipo... Espera, María. Espera, teño que esperar. Non vai desta. Pero si me dixeron que xa está. A ver, Pacheco, céntrate. Que? Pero a ver, falo do tempo ou non? Andrea, pero non me desestir, es terrible, Hai que despedirte. Non, pobriña, non. Rafa, quérote. Gustavo, I love you. Ai, non está Gustavo. A mi madre, que vista teño, Juan, quérote igual, tamén, Gustavo está para lá. Gustavo, te quiero. Loco, viva Argentina, boludo. Boludo non, que boludo é outra cousa. A ver, Pacheco. Queda nada. Non vai vir mal tempo, vai vir bo tempo porque mañá temos as parodias a partir das 10 polas prazas da cidade. Teño que dicir algo, un momento. Resulta que o meu querido Rabachol este ano vai de director de cine polos Feroz. Entón, el é o que me vai a dar o papel protagonista, Miguel. Por fin, E agora, entón, temos que dicir todos Viva Rabachol! A ver, 1, 2 e 3. Sí, moi frouxo. Tens razón, José, me está chivando. 1, 2, 3. Agora, que sí, está ben. Agora, viva o Entroide de Pontevedra. 1, 2, 3. Viva María Carrera, que son eu. Bueno, estades flousos, Se nota que xa tendes moito Entroide encima, Sí. Sí. Que di José que vou ir así a cada un para darvos un pouco de godello. Que está aí, teño no backstage. Oes, Miguel, te acordas cando a ano pasado era Bucler 00? Sabes que teño este ano? 1906, flipa. Con todos vos, os meus ben queridos tamén. Equipo, ja! Vamos, chicos, vamos, Vamos, Ay.
Que hubiera sido se non tivera este fillo, seguramente estaría en campaña cos meus amigos e non contigo. Macho, a verdade é que isto de ser pai primerizo é unha liada. Non dormimos, vimos con ojeras, en pijama pola rúa, e ainda por riba actuamos de últimos, levan os rapaces chorando 3 horas no camerino. Pois non me quero imaginar, ai, mi má. É que isto de ser pai primerizo é unha tortura, Isto, bueno, tá calá. Iso que temos un só. Non me quero imaginar como farán Julio Iglesias ou Bertín Osborne. Pois, a que non sabes quen vai a ser pai primerizo tamén este ano? Quen, ó? Almeida, o alcalde de Madrid. Ah, xa sei. Xa lle fixeron a primeira ecografía, E que? Que saiu? Que saiu? Que o feto ten 3 meses e xa é máis grande que o pai. Sabes que non me llevan poñer? Como llevan poñer? Como van a poñer? Como salga a cara do pai, pondrá no boca abaixo. Ou na incubadora cos cristales tintados. Non te pases. Ten cuidado co que dis. Mira Yolanda Díaz que denunciou a uns por chamarlle guapa. Home, que ten razón. Mira que chamarlle guapa a Yolanda Díaz ten delito de carallo. A ver, a nai do fillo non ven por aquí polo parque, hoxe tampouco. Non, eu son un pai solteiro. Desos que teñen os fillos na cociña. Os fillos na cociña? Home, fíxeno in vitro cerámica. Pasa po parque, anda, vamos, pasa po parque. Vamos. Desgraciado. No, se o rapaz é che fino. Acaba de nacer e xa lle ten medo ao alcalde. Agora que son che padre primerizo, teño claro que non quero xa máis viños. Este demo paso o día inteiro chorando, cheo de mocos eructando e cagando. Vivía de noite nas discotecas, recorría todos os parques de Pontevedra, e agora pasan noites en vela, limpándolle a merda e dándolle o vivero. Xa son as 3 da mañá E non para de chorar, son as 5 da mañá. Déixame dormir, rapaz. Naraina, naraina, guan, guan. Naraina, naraina, guan, guan. Naraina, naraina, guan, guan. Naraina, naraina, guan, guan. Para dormir o meniño hai que acurrucalo que este ben quentiño, dun lado pra outro por todo o pasillo. Es que contigo, mi amor, agora bailo mellor. Doy unhas cejas na espalda e paso as noites bailando bachata. Xa son case as 8, este carallo non cala. Cando por fin xa calo, quedo a dormir no sillón e só o despertador. Manolo, ten a pel blanca, por moito que faja sol, non lle colle ni unha raya. Nunca se pon moreno, ainda que se poña o sol. Por iso a min me sorprende o que a él lle pasou. O teu fillo ten un color especial, o teu fillo pra min non ten os teus genes, parecese ao do gas, o butaneiro de Xeve. Ser padre primerizo es algo que te cambiará la vida. Ser padre primerito es una ilusión, una meta cumplida. Ser padre primerito es un regalo lleno de cariño. Ser padre primerito es... Manolo, levántate que está llorando el niño. Ser padre primerito es xa non ir de cañas cos amigos. Agora teño que probar todos los sabores de potitos. Ser padre primerito es recoñer de seguido un pete, por las noches non poder dormir, pero
tampoco botar un foguete. Ser padre primerito es pasar la vida entera no pediatra. Ser padre primerito es viajar con él en todas las cabalgatas. Ser padre primerito es no poder mirar a Barcelona. Ser padre primerito está ata os huevos de esa vaca Lola. La vaca Lola, a mí ya me tenga cabeza tola. La vaca Lola, a mí ya me tenga cabeza tola. Descubrí el amor cuando yo te vi, pero ahora ya no puedo de aquí. Doy mi oriñón de puxar por ti. Tengo orgullo a casa do mar, na avenida de Madrid, con el trailala, con el trailele, empieza a llorar, no quiere beber, quiere merendar, no para de comer, coño a eructar, con tanto vaivén, vomita o puré. ¡Ah, ¡qué asco! 488 kilómetros de ida, 488 kilómetros de vuelta, 488 kilómetros de ida, 488 kilómetros de vuelta. Cando chejo ao parque co carrito do neno, se te vexo valores, xojando coas netas de xa Rafa Domínguez con Rafita pequeno, e van puentes cos fillos. Eu pregúntome. ¿Qué coño está no concello? Vexo as alandeses xojando pañuelo polo tobogán. Está baixando Demetrio, lo fogos todas horas, correio co falando, xa se fixo de noite. Miña muller está chamando. Sí, dime, cariño mío, sí. Sí, den de comer. Non puden, é que non podo, non dou pa máis, no. E aparte que non sabes que non te podes creer quen está aquí no pazo hoxe. No, veña, déixote, de verdad, déixote, veña, chao. Lores, tenme que axudar aquí, Tenme que axudar. Aparte entereime que vas a ser avó outra vez. A ver se ven unha piroliña ahora, non? A ver, veña. Cuidado coa cabeciña, No, a ver, aí está. A ver, Rafa, ti axúdame Pero tamén que aquí. se levante. Axúdame. Oye. Rafa, axúdame aquí. Ti que tes experiencia no Quirón, vaslle dar o biberón. Veña, agárrame aquí. Aí está. Bueno, Iván, e ti, axúdame tamén, porque, mira, andar in vitro cerámica, mira, para que me pasou. Veña, así. E agora, a ver se vos poñedes do pé aí, os tres, un pouquiño. Poñedes de tres. A ver, veña, vamos. E os tres a vez. E 1, 2, 3. A ver, darlle aí os tres. Darlle aí. Aí está. O estes. Escoitaron a cousiña. É a primeira vez que vos miro traballar aos tres xuntos. Agora a miña soja está correndo cola e non me sai da casa, quere vir a todas horas, aparece ben acá ás 3 da madrugada, porque como te chaves el entra como si nada. Perdona si molesto, quiero ver a mi nieto. Eu todo enfadado, cajándome por dentro. Será solo un ratito, algo sin prisa y con tiempo.
Esa canción de presentación dura máis que o que tardou Calleja en ir ao espacio e volver. Somos primerizos totalmente. Non sabemos facer nada co fillo. Ni meterlle un supositorio. Oes, Montoya, ti sabes meterlle un supositorio a un rapaz? Home, pero como non vou saber? Eu, meu Montollita, fago ya técnica. Abro una piernita y otra piernita, introduzco la gambita, luego no vale llorar. El ojo como es. Bueno. Leño, jaliñas, poñedoras e un jalo de corral. Por unha normada xunta ti verás que resistan. Xenas guapas e leveiras, cao limpio e fotopris. E agora as miñas jaliñas xa teñen o DNI. Ai, quiri, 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 quiri. A nos bombeiros no pabillón, a nos bombeiros no pabillón. Pra poder chegar en cedo, salto astinto de campañón. Para entrar en Pontevedra hai que ir polo sur. Recorrer Orilla Mar, entrar por Carrefour. Menuda volta que temos que dar. E despois de 3 horas ainda nos queda aparcar. Cando vou aparcar dentro da ciudad, bajo chas e aparece un jorrilla. Eu intento escapar, pero venme detrás. Aquí non hai onde aparcar. ¡Vamos, vamos! Dentro da ciudad, bajo chas, aí ven outro jorrilla. Eu intento escapar, pero venme detrás. É que está Pontevedra enteira chea de jorrillas. Non estarán contratados polo Concello. Aquí non hai onde aparcar. En Madrid aos galegos critícanos con razón. Di que sempre lles mandamos de cada casa o mellor. Primeiro foi un tal Franco que naceu polo Ferrol. Ainda están con el a voltas de Panteón e Panteón. Logo mandamos a Fraga e a Marianito Rajoy. Pero sí que os podemos cando lles chegou Feijó. Este ano ides levar outro jallejo de verdad. Nacido en Ribadumia, aí vos vai Rafa Luzán. Ai, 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 válgame Dios, Luzán, presidente da Federación. Ai, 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 válgame Dios, Luzán, presidente da da Federación. E seguimos con... Ai, Lupita, que le pasa al Pontevedrita, que agora janata de chiripa, e a afición xa non te critica. Ai, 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 Lupita, ai, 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 Lupita, xa non queren que dimitas. Ai, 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 Lupita. Todos impacientes polo sorteo da Copa. Se toca o Real Madrid, se toca o Barcelona. Para facerse socio pasaron menuda cola. Cando saiu a bola non me jodas. Toca o Mallorca e o Getafe. Non me jodas. Yo tengo una casita que es así y así, 20 metros cuadrados que non chegan pra vivir. E agora cun bebé, o que me faltaba a min, andamos pola casa así, así, así. Yo tengo una casita que es así y así, e a factura da luz nunca deixa de subir. Ao jajás comunidad, como vou sobrevivir? Eu chego a fin de mes, así, así, así. Yo tengo una casita que es así y así, e os políticos viven un así, así, así. Pero cando hai que votar, din que van mirar por min. Eu fago os políticos así, así, así. Oes, hai que ver o que che cambiou a vida, macho. Sí. Porque antes
cada pai tiñache polo menos 5 fillos. E logo agora? Agora cada fillo tenche 5 pais. Quero falarlle dun monarca exiliado, un tal Juan Carlos da familia dos Borbón, un home moi campechano e honrado, e casi fiel en el amor. El era moito de ter relacións abertas, gustaballe moito usar o seu bribón. El instalou aquí en España a democracia e tamén o poliamor. Foise liar coa muller de Ángel Cristo, porque se cría inviolable ante a lei. Ai, Juan Carlos, mira como te domaron, do chocolatijo no cu Bárbara Rey, do chocolatijo no cu Bárbara Rey. Para. Yo ya me voy. Que sepáis que me encantó vuestra comida. Me gustaron mucho las almejas de la mar. Sin embargo, mi abuelo, Juan Carlos, prefiere las almejas de la mer. Cuando supe que venía destinada a la aldea de Marín, que es un pueblucho, a la capital yo estoy acostumbrada, y al llegar a Louriza menudo tufo, caray, menudo tufo, caray, menudo tufo. Aunque encima cuando me ponía el traje me insultaban llamándome capullo, y lloré, no se dan cuenta, caray, que mi abuelo Juanca, caray, es el capullo. Y ahora ya no me quiero ir, descubrí un fulancho y me pervertí. Por eso antes de marchar, bota viño, Manoliño, no fulancho do Pereiro, bota viño, Manoliño, que por este vino muero, bota viño, Manoliño, que esta noite me despido, xa me vou pra capital, xa de Zorza e de Pevento, vivir en Galicia, que bonito é, andar de furranchos, comer e beber, comer e beber, beber e comer, eu para Madrid xa non quero volver, vivir en Galicia, que bonito é, andar de furranchos, comer e beber, comer e beber, beber e comer, eu para Madrid xa non quero volver. Bueno, chega o momento de cando vamos a Parda, porque o rapaz está mal, da igual o que teña, sempre a piretal, a piretal. Da igual que lle do a cabeza, que chore, que lle doe a un pé, sempre a piretal. Dixemos, temos que facer unha canción, porque o apiretal debe ser máis milagroso que o aceite de San Benitiño de Lérez, así que vamos alá. O vestido da Pedroche este ano era reciclable, levaban a súa cabeza unha escobilla do váter. A mí nunca me gustaron os traxes que ti puxeches, pero hai que recoñecer que este ano o traxe fue la leche. Se o neno está con fiebre, a piretal. Se está congestionado, a piretal. Para cualquier problema, a piretal. Pues que le den a Pedroche, a piretal. Quen foi o que inventou esta merda do tapón? Que cando quero beber, quedo sen respiración. Jodeche a cara enteira, me faixe moitas fisuras. Mira como lle quedou a nariz pa dentro de Andy Lucas. Se o neno está con fiebre, a piretal. Se está congestionado, a piretal. Para cualquier problema, a piretal. Pues que lle den Andy Lucas, a piretal.
inauguración do Congreso Americano, Melania apareceu cun sombrero mexicano. Ya vai. Mi maio, ven. Aí, ven. Los meses le dispararon este ano a Donald Trump, rozáronlle nas orellas, menos mal que non era Lozán. Se o neno está con fiebre, apire tal, se está congestionado, apire tal, para cualquier problema, apire tal, pues que lleven a Trump, apire tal. Eu fumo os premios Feroz, que viña moita estrellita, e o que máis me sorprendeu foi Lores con pajarita. Rajoy José moi listo, sabías con que insultarte, porque ao lado de Almodóvar xa non tes a cabeza tan grande. Se o neno está con fiebre, apire tal, se está congestionado, apire tal, para cualquier problema, apire tal, pues que lleven a Lores, apire tal. Menuda que se lió con tema de Errejón, quiso que parecía parvo, niña cara de pasmón, ni que se lle foi a man, a Errejón foise a olla, parecía un niño en pollo, me resulta que era el niño polla. Se o neno está con fiebre, apire tal, se está congestionado, apire tal, tamén podes montarlle Bisvaporú, e a Errejón que lle den de polo, apire tal. Hai unha nova moda aquí na ciudad, pedir matrimonio no medio dun festival. Primeiro fillo de Lores tivo a idea original, e este ano yo ni pedí no na capital. Eu tamén quero casar, eu tamén quero casar, e por iso aquí nas Murgas eu me vou a arrodillar, eu me vou a arrodillar, quero sair no xornal, porque estou moi namorado, moi namorado do carnaval. Eu tamén quero casar, eu tamén quero casar, e por iso aquí nas Murgas eu me vou a arrodillar, eu me vou a arrodillar, quero sair no xornal, porque estou moi namorado, moi namorado do carnaval. Moitas gracias, Pontevedra. E agora chega un momento especial no que nos gustaría, por sorpresa, pedirlle a nuestras compañeiras Lara e Lucía que quiten a perruca para esta canción, por favor, porque tiveron que facer o papel de pais primerizos. Este é un papel que busca facervos rir simplemente, pero non queríamos marchar sen ter un pequeno detalle coas verdadeiras heroínas, coas que representan ese amor incondicional por un fillo. Esta canción vai por todas as nais. Escoita con moita atención este consello, meu fillo. Quero que coides a tua nai, que a trates con cariño.
Bueno, chega ao final. Se o pasachedes ben, disfrutade con nós este último popurrí, porque son meses de traballo para disfrutar con todos vos. Agradecer ás demais murgas que participaron este ano, as entidades políticas que fan posible isto, por seguir apostando pola nosa cultura, e sobre todo a todos e a todas vos, porque sodes os principais protagonistas disto. Moitas gracias. Viva Entroido, viva Pontevedra. Aquí está, o meu fillo. Mira como mueve los ojitos. Mira cómo mueve los ojitos. ¿Y cómo se llama el bebé? Felipe. A cigüeña xa non ven de París. A cigüeña distraía os bebés de París, pero con el norte agora veñen uns frascos así. A xente non quere fillos, baixou a natalidade. Agora vamos carritos para pasear os cans. Me tiñedes da bolsa un chupete biberón, das y pajas tanta pireta para o dolor, mantas para o frío e mudas para o sudor, pero que con a falla aquí dentro un consolador, un poquito de carne que ten moita vitamina, un bote de anidol para os golpes pasos finos, tamén es de peluche que janeiras peregrinas. Pero que me meteu aquí dentro unha cola china, o demo do meu fillo non para de mexar, e cada 10 minutos o teño que cambiar, por quinta vez quiteixe o pañal, que non se che ocurra volver a mexar. Pois non só mexou, que creo que tamén cajou. Ala. Así que imos a cambiar. As pernas para arriba, o pañal para baixo, acabo coas toallitas, non sei como limpalo. As pernas para arriba, o pañal para baixo, está cheo de merda. Acabo vomitando. Entre chupetes, pañales e babeiros, alegría con Entroidos achegou, e con nenos o auditorio inteiro. Imos a cantar, imos a bailar, entre chupetes, pañales e babeiros. Eu son un padre coraje que empeza o día sempre moi activo.
un padre coraje que empieza o día siempre muy activo. Pero pasar media hora este condenado se acaba conmigo. Teño que levarlo ao parque, aquí a Barcelos e acabo rendido. Ay, me cago na cola que me mandaría ser pai primerizo. Son concello polo papeleo que está fechado.
como o tito de la peña fechao, como cando non quentas a mexa que queda fechao, fechao pa ti. Ti non o sabes, ti non o sabes, ti non o sabes. Mari Carmen, Que foi? norabuena. Por qué? Polos premios Feros de Pontevedra. Que dis? Mari Carmen, Premios que? non te enteras. De que? Tiña que darche o premio a máis peliculera. Ti xa o sabes, na caixa pa pajar, ti sempre queres colarte, non levas nada, resulta que despois levas a sexta carjada. Mari Carmen, pois feroz a ti van a nominarte. Home, claro, é que lle dijo se me preguntan, e logo non che vou saber. O de chinchos, moitos veñen en coche ou en tren. Eles dinche que fresquito, es que aquí no hace más que llover. Queren pulpo e centolas, e non fan máis que regatear. Anda, vaite correndo pra baixo, saca o coche que hai preamar la gran. É que lle dijo se me preguntan, home claro, xo sei, home claro. É que lle dijo se me preguntan, que logo non xo vou saber. A última moda en decembro é comprar un muñeco que se porta mal. Que fai trastada na casa, me cago na cona, vale un dineral. Deixa a cociña perdida, desordena todo a roupa polo chan. Mexa por fora da taza, e gastache todo papel de cajar. Todos impacientes polo sorteo da Copa, se toca o Real Madrid, se toca o Barcelona, para facerse socio pasaron menuda cola. Cando saí a bola non me jodas, toca o Mallorca y o Getafe, no me jodas. Tengo una casita que es así y así, 20 metros cuadrados que non chejan pra vivir. E agora cun bebé, o que me faltaba a min, andamos pola casa así, así, así. Tengo una casita que es así y así, e a factura da luz nunca deixa de subir. Ao jajás comunidad, como vou sobrevivir? Eu chego a fin de mes, así, así, así. Yo tengo una casita que es así y así, e os políticos viven un así, así, así. Pero cando hai que votar, din que van mirar por min, eu fago os políticos así, así, así. Todos coñecemos un fulano que sempre te saúda educado. Pode ser un amigo, un primo, un cuñado, que a simple vista parece normal. Un día meu cuñado moi tranquilo, soltame suavemente o muchachito, con cara de inocente, aire formalito, te queda tan tranquilo, sempre está nesa. Eu non son machista, Pero, pero as feminazis, non sei, non sei. eu non son machista, Pero, menudo formalito, muchachito, vaya barbaridades que escoiten, cando vou rebatir que vai e dime que
fechao, como Gabae cielo fechao, como Máximo Dutti fechao, como cando vas ao concello polo papeleo que está fechao, como a Sala Carma fechao, como Tito de la Peña fechao, como cando non quentas a mexa que queda fechao, fechao pa ti. Enhorabuena. ¿Por qué? Por los premios Feros de Pontevedra. ¿Qué dis? Mari Carmen. ¿Premios qué? Non te enteras. ¿De qué? Tiña que dacho premio a máis peliculera. Ti xa o sabes, na caixa pa pagar, ti sempre queres colarte. Non levas nada, resulta que despois levas a sexta cartada. Claro, é que ayer dijo se me preguntan, pero con ocho vou saber. Ole chinchos, moitos veñen en coche ou en tren. Eles dinche que fresquito, es que aquí no hace más que llover. Queren pulpo, que centolas, e non fan máis que regatear. Saca o coche que hai preamar largar. É que lle dijo se me preguntan, home claro, xo sei, home claro. É que lle dijo se me preguntan, pero con ocho vou saber. A última moda en decembro é comprar un muñeco que se porta mal, que fai trastada na casa, me cago na cona, vale un dineral. Deixa a cociña perdida, desordena todo, a roupa polo chan. Mexa por fora da caja e gastaste todo papel de cajar. Todos impacientes polo sorteo da Copa, se toca o Real Madrid, se toca o Barcelona, para facerse socio pasaron menuda cola. Cando saiu a bola non me jodas, toca o Mallorca e o Getafe, non me jodas. Tengo una casita que es así y así, 20 metros cuadrados que non chegan pra vivir. E agora cúmpreme o que me faltaba a min, andamos pola casa así, así, así. Tengo una casita que es así y así, e a factura da luz nunca deixa de subir. Ao jajás comunidade, como vou sobrevivir? Eu chego a fin de mes, así, así, así. Yo tengo una casita que es así y así, y os políticos viven un así, así, así. Pero cando hai que votar, din que van mirar por min, eu fago os políticos. Así, así, así.
Estamos todos preparados, o xurado está xa sentado e estades xa, non? Imos entón coas puntuacións do concurso de Murgas 2025 do Entroido de Pontevedra. Empezamos coa puntuación da Murga do Naveiro. 8, 9, 7, 10, 8, 8 e 9. Total, 59 puntos. Agora imos con Leña Verde. 9, 8, 8, 9, 8, 6 e 8. Total, 56 puntos. Imos agora coa tropa de Moncha Caralla. 8, 9, 8, 9, 8, 7 e 8. Total, 57 puntos. Imos agora cos do Val do Lérez. 9, 10, 9, 10, 9, 9 e 9. Total, 65 puntos. E agora imos co equipo Ja. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Total, 70 puntos. Imos agora coa entrega de premios. Quinto premio do certame de Murgas 2025 é para Leña Verde. Fortes aplausos, Leña Verde. Leña Verde, quinto premio do concurso de Murgas 2025 de Pontevedra. Fortes aplausos para Leña Verde. Noraboa, Leña Verde. Noraboa. Entrega o premio Demetrio Gómez Xunqueira. Cuarto premio é para a tropa de Moncha Caralla. Fortes aplausos. A tropa de Moncha Caralla, cuarto premio no certame de Murgas 2025 de Pontevedra. Noraboa. Entregou o premio Iván Puentes. Noraboa, tropa de Moncha Caralla do Grove, como Leña Verde do Grove. Noraboa, chicas. E agora imos co terceiro premio que é para a Murga do Naveiro. Terceiro premio para a Murga do Naveiro. Noraboa, rapaces e rapazas que suben ao escenario a coller o premio. Terceiro premio da Murga do Naveiro de Pontevedra. Neste magnífico e estupendo certame de Murgas que este ano estivo, genial. Fortes aplausos para a Murga do Naveiro. Noraboa, rapaces e rapazas. Creo que vai a entregar o premio Eva Villaverde. Exacto, Eva Villaverde, entrega o premio a Murga do Naveiro. Noraboa. Seguimos co segundo premio que é para os do Val do Lérez. Segundo premio para os de Val do Lérez. Fortes aplausos. Segundo premio para os de Val do Lérez. Neste certame de Murgas 2025. Esperemos que podan recoller o premio, que Naza non se poña de parto agora nestes momentos tan interesantes en que recollen o segundo premio que vai facer entrega Rafa Domínguez.
Fortes aplausos para os do Val do Lérez. Os do Val do Lérez, segundo premio neste certame de Murgas. Noraboa, chicos e chicas, por este segundo premio neste maravilloso certame de Murgas de Pontevedra 2025. E agora chegou a hora de entregar o premio aos gañadores e gañadoras. Primeiro premio do certame de Murgas, que é para o equipo JA. Fortes aplausos, equipo JA. Fortes aplausos para equipo JA, gañadores deste certame de Murgas. Entrego o premio ao noso alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Grazas a equipo JA, grazas a todas as Murgas participantes, grazas ao público que foi maravilloso, como sempre. Seguimos de festa, mañás parodias por todas as rúas de Pontevedra, pero agora quero un forte aplauso para os gañadores e gañadoras outra vez. O equipo JA! É verdade, o sábado tamén hai Murgas nas prazas de Pontevedra. Rodrigo, aí ven. E despois enterraremos o noso ben querido Rabacholiño. Fortes aplausos para equipo JA, fortes aplausos para todas as Murgas de Pontevedra e do Grove. Grazas. Aquí a Barcelos, que acabo